vale, vamos a repasar. Os rapaces non hai que traelos aquí á liña de saída, vale? Os rapaces hai que leválos á carpa que temos aí na esplanada da piscina, esa carpa negra que está aí, vale? Aí hai que levar os participantes, aí se vos vai entregar unha pulseira, vale? Vai se vos entregar unha pulseira que teñen que ter o participante e máis o acompañante, vale? Hai que leválos á carpa, dende aí acceden á zona de saída, corren e unha vez que cruzan liña de meta recolleremos despois enseñando a pulseira, vale? Pero hai que pasar pola carpa e hai que deixar os participantes na carpa, non se deben de traer directamente aquí a liña de saída, vale? Bueno, aclarado esto, temos xa a todos os participantes aquí na liña de saída. A ver, estamos agora na categoría pre-benxamín, vale? Categoría pre-benxamín. Os do 2020 non van agora. A ver, agora os participantes que van a correr son os do 2019, vale? Así que vamos a comprobar que os que estén na liña de saída sexan do 2019. Hay más tandadas. A ver, que me está dicindo aquí un pai que nos falta un neno que naceu no 2019, que non ve aquí na liña de saída. Vamos a ver si temos por aí un participante. Está aí? Sí. Hai máis? Hai outra tanda? Vamos facer dúas tandas. Vamos facer dúas tandas. É que eu tiña apuntada unha soa. Vamos facer máis dunha. Bueno, pois, entón, que ninguén se preocupe porque vamos facer máis dunha tanda de participantes do 2019. Bueno, temos todo preparado, todo a punto, así que quero un aplauso moi forte para estes rapaces porque arrancamos, rapaces. Cando vexamos o confeti, saímos, vale? Antes non, vale? Atentos que nos vamos, saímos en 5, 4, 3, 2, 1. Aí os vemos a tope. Madre mía. Bueno, decidime que isto non é un auténtico espectáculo. Ese aplauso fortísimo. Bueno, pues ahí vemos os participantes recibindo ese habituallamento cortesía de Vegal Seroski e de Gadis. Aí os vemos. E aí tiñamos esa primeira tanda do día xa funcionando e vámonos agora ca segunda tanda do 2019 tamén. Pero si ainda queda outra tanda no 19. Sí, bueno, explícalle. Casi vamos máis rápidos. Bueno, pues vamos a ir pedíndolle aos participantes da seguinte tanda que vayan xa accedendo á liña de saída. Vamos pedíndolles que accedan á liña de saída aos participantes da seguinte tanda, porque xa vamos a continuar. Isto vai ser así, un non parar. A ver eses participantes da seguinte tanda que veñan xa por aquí a liña de saída, por favor. ¿Dónde están os seguintes? Que vayan pasando xa, por favor, os seguintes participantes.
a acelerar ahora. Ahora van a estar preparados ya. Es que no estaban preparados así bien. Dilo tú, por lo que ponía. Dicen yo 3 veces, pero... Dille sale que os manden más rápido. Que cando os chame eu... Bueno, pues aquí veñen os participantes de que tamén naceron no 2019, segunda tanda dos que naceron no 2019. Esto teño que decir que non está nada mal la participación que temos nesta categoría, Mirade para aí, vaya tropa de participantes do 2019. Madre mía. Bueno, pues aquí tenemos estos participantes a segunda tanda do 2019 que les vamos a volver a preguntar. Rapaces, ¿estades preparados? Sí. ¿Seguro? Sí. Bueno, vamos a creer. Y vamos a ver, brazos arriba para una foto. Veña, esos brazos arriba. Ahí. Queremos un aplauso. Ese público, un aplauso para estos participantes. Bueno, pues todo preparado, Alex, preparado. Veña, pues atentos que vamos a dar a saída. Saímos todos conmigo. 5, 4, 3, 2, 1. Y ahí saímos. Ahí estamos en marcha. Arriba que no fue nada. Mira qué valente. Ese aplauso para esta rapaza tan valente. Ahí, como si nada. Mira. Vamos, esos aplausos que no decaigan, esos aplausos de ese público, vamos, vamos. Ese ruido, esos aplausos para estos rapaciños. Ahí van, mira por ahí, qué maravilla. Ahí están, eso es, bravo. Ahí estamos, muy bien, campeona, bravo. Biches, cómo se levantó, cómo se nada, ahí arriba, seguimos. Bueno, pues ahí tenemos ya esos participantes en meta. Vamos pidiendo que vengan por aquí ya los participantes da seguinte tanda, por favor. Que vayan pasando los participantes da seguinte tanda. Ahora que vayan ya llegando los participantes da seguinte tanda. Por aquí. Por ahí. Ahí está, ¡ay, qué susto! Y ahí tenemos participantes que nacieron no ano 2020. Ahí tenemos cambio de ano. Vámonos ahora con participantes do 2020 que os temos aquí ya preparados. Alex, ¿estás preparado? A ver. Ahí estamos en la línea de salida. Rapaces, atentos que nos vamos. Salimos en 5, 4, 3. No. Para. A ver, Alex, tengo confeti. Hasta que salga ese confeti, no podemos empezar a correr. Todos más para atrás. Más para atrás. Ahí, atentos. Os seus postos, Alex. Y ahí salimos. Ahí nos vamos. Ahí van. Mira qué energía. Vamos, esos aplausos, esos ánimos. Vamos, campeones. Mira para ahí cómo van. Van como auténticas motos. Vamos, arriba, venga. Vamos, esos ánimos, esos aplausos. Pero mira para ahí. Levántase, que no pasó nada. Vamos, campeones, ánimo. Vamos con fuerza, vamos. Ánimo, veña, con fuerza. Vamos, campeón, veña. Ánimo, campeones. Muy bien, eso es, bravo. Bueno, qué maravilla. A mí está me deixando sorprendido esa energía que teñen, tropezan, caen, levántanse, siguen, non pasou nada. Isto é unha maravilla, son duros. Bueno, pois, seguinte tanda, vamos mandando para aquí os participantes da seguinte tanda. Que veñan para aquí xa os participantes da seguinte tanda. Ai, que manía.
E vamos a lembrar que a partir das 10:30 terá lugar a seguinte categoría, categoría Benxamín e Alevín, vale? Categorías Benxamín e Alevín, e vamos a sair xa dende o arco naranxa, vale? As saídas das categorías Benxamín e Alevín xa terán lugar dende o arco laranxa. Ali terán lugar o resto de saídas das carreiras de menores unha vez que rematemos estas categorías pre-Benxanda dos que naceron no ano 2020, que xa os temos aquí preparados e vamos a darlle esa saída, así que rapaces, atentos, atentos ao confeti, que cando Alex dispare saímos, os seus postos. E aí saímos. Aí vamos en marcha. Aí temos participantes que naceron no ano 2020, que van como auténticas exhalacións. Mira, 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 eses aplausos, ese público. Veña, veña, vamos, eses ánimos. Vamos, campións, vamos con forza. Mira para aí como van, mira para aí, qué maneira de correr, madre mía. ¡Ánimo! ¡Vamos! Ahí estamos, bravo. ¡Qué bonito! Eso es, bravo. E ímonos xa ca seguinte saída, seguinte categoría, seguinte tanda. Vamos a ver de que ano son. Que veñan xa por aquí, por favor, os participantes da seguinte tanda. Pois eu creo que siguen sendo 2020, Bueno, claro, a ver, hai que entender que estos son os da pandemia, ¿no? Entón, que ao final temos moitos. Isto é así, non é así? Estas cosas pasan, A ver, rapaces, colocámonos aí. Aí, atentos, preparados. Cando Alex dispare o confeti, saímos, vale? Aí. Veña, 3, 2, 1, arrancamos. A ver, que para aquí, vamos para aquí, para aquí. Veña, vamos. Son moi grandes, son enormes. Vamos, campeóns, vamos. Eso es, bravo. Vamos, campeóns, vamos. Bueno, esto é unha auténtica maravilla. Eu xa vos avisei que hoy íbamos a pasar ben, que nos íbamos a divertir. ¡Ahí vamos! ¡Arriba, campeona! ¡Vamos! Mira para aí. ¡Un aplauso! ¡Qué maravilla! Bueno, teño que decir que levo moitos anos nas carreiras, e isto que acabamos de vivir ahora é a primeira vez que o vexo. Isto acaba de ser un momento moi especial. Bueno, pues vámonos agora ca seguinte categoría. Este xa son do 2021, vale? Este son do 2021. Aí paramos. Aquí, neste arco. Neste arco, aquí saída. No, rapaces, vamos a sair hacia ali, saímos hacia ali. Hacia aquí. Rapaces, hacia aquí, hacia aquí. Pregunta. ¿Estades preparados? Sí. ¿Seguro? ¿Estades preparados? Sí. ¿Sí? Sí. Así me gusta. ¿Queredes un aplauso? Sí, ¿verdad? Queremos un aplauso. Vamos a darles un aplauso. Bueno, pues atentos, que saímos
Cando Alex tiro confeti, saímos, vale? Veña, 3, 2, 1. E aí saímos. Ahí van, ahí van, ahí van, ahí van, ahí van, ahí van. Vamos, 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 vamos. Arriba, campeón. Veña esos aplausos. Vamos, esos ánimos. Veña, veña, veña. Vamos, esos ánimos. Esos aplausos ahí. Vamos, campeones. Veña, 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 veña. Vamos, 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 vamos. Eso es, bravo. Ánimo. Vamos, vamos, vamos. Eso es. Ese aplauso fortísimo. Bravo. Ahí estamos. Noraboa. Vamos, campeona. Ese aplauso. Home, claro, home. Evidentemente. Ti vas por aí correndo, atopaste corazonciños tirados polo chan e que faz? Pois paras a recollelos. Bueno, pues qué maravilla. Ahí vamos avanzando. Vamos agora seguinte tanda. Vamos, sí, dalle, dalle. Que veñan por aquí. Que veñan por aquí, que nos poñemos en marcha na seguinte tanda. Que por lo que estou vendo seguimos con participantes do 2021, penso. Vamos para aquí, veña. Vamos colocándonos aquí en la línea de saída. Aquí estamos, vamos cogiendo posiciones. Collemos por aquí. Así, muy bien. A ver, vide por aquí, vide por aquí. Ahí estamos. Bueno, rapaciños, atentos, que cando Alex bote o confeti, saímos, vale? Cando Alex bote o confeti. Así, atentos. Preparados, 3, 2, 1, ¡en marcha! ¡Vamos, ánimo! ¡Vamos, campeones! ¡Ánimo con fuerza! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Bravo! Ahí estamos, a tope. Esos aplausos para estos pequerrechos. Mira, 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 mira cómo van. Vamos, ese público, vamos, esos ánimos, esos aplausos. Veña, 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 veña. Esos aplausos ahí en la línea de meta, bravísimo. Mira esa campeona, veña que no fue nada. Vamos, ánimo. A ver esos aplausos ahí, vamos. Veña, eso es, mira para ahí. No fue nada. Menuda campeona. Vamos. Muy bien, bravo. Qué valente. Muy bien. A ver, ¿qué os parece si damos unos aplausos a estos participantes? ¡Ay, esos ánimos! ¡Eso es! ¡Bravo! ¡Ahí estamos! ¡Noraboa! ¡Ahí estamos! ¡Bravo! Bueno, pues vámonos xa ca seguinte tanda. Vamos a ver de que ano. Eu creo que estes xa son máis pequenos, Estamos parecendo a min dende aquí que estes xa deben de ser do 22. De que ano son? Do 22? Son moi pequerrechiños, eu creo que sí, Vamos a desvelalo agora. Pois efectivamente, aquí, paramos aquí, así, aí. Ven, para. Ven conmigo. Ey, para. Ven aquí. Normal. Eu entendo que teñan ganas de dixéronlles, vamos a correr. Pois eles vayan a correr. E punto. Rapaces. ¿Estades preparados? ¿Seguro? Sí. ¿Seguro? ¿Estades preparados?
Sí. Muy bien, pues atentos. Cuando Alex tire o confeti, salimos a correr, ¿vale? Sí, atentos, Mirad o confeti, mirad. 3, 2, 1. ¡En marcha! ¡Vamos, vamos, vamos! Veña, corre moito. Corre, corre moito. Vou contigo. Ven conmigo, vente, vamos. Ven, vamos. Veña, vente conmigo. Vamos. No, non queres ir? Seguro? Como ti queiras, Queres correr ou non? Vamos eses ánimos. Vamos eses ánimos aí, eses valentes. Vamos, campeóns. Ánimo, vamos, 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 vamos. Ánimo, valentes, vamos. Ahí vamos, veña eses ánimos, eses aplausos. Vamos, campeóns, vamos. Pasade. Sigue por aí que che van, mira, van che dar unha medalla, mas van che dar algo para comer. Ese aplauso muy fuerte para estos rapaciños, ¡bravo! Ahí estamos, esos aplausos. Ahí vemos. Miguel, estoy te vendo muy en forma, Esos aplausos, ¡bravo! Bueno, está claro que cada vez son máis pequerrechiños, Pois ímonos agora ca seguinte tanda. A ver, a seguinte tanda que veñan xa por aquí. Bueno, pois, si decíamos que os de antes eran pequenos, estes nin che vou contar, do 2023. Estes, algúns veñen acompañados, outros non, eu creo que a maioría veñen acompañados. Bueno, pois, esta vai ser a última tanda da categoría pre-Benxamín, vale? Última tanda da categoría pre-Benxamín, témolos aquí preparados. Así que eu voulle facer unha pregunta principalmente para os pais, non para os cativos, ¿Estamos preparados? ¡Sí! ¿Estamos preparados? Bueno, pues sí que me voy a creer, Pues atentos. Atentos que nos vamos. Atentos que cando Alex bote o confeti, poñémonos en marcha. Saímos en 5, 4, 3, 2, 1, xa! Mira, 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 Bonnie and Clyde. Arrancaron fugados aí os dous. Non esperaron por ninguén. Xa, nos marchamos. O que queira vir que veña. Bueno, qué maravilla. Decidime que esto non é algo fermoso. Decidime que esto non é un tesouro. Ver estes rapaciños disfrutando a tope desta categoría pre-Benxamín. Qué auténtica maravilla ver estes participantes disfrutando, aprendendo valores dende moi pequeniños, disfrutando do deporte, disfrutando dos compañeiros, aprendendo esforzo, sacrificio, respeto, compañeirismo. Todo eso dende moi pequerrechiños, impregnándose xa da cultura deportiva. Vamos, vamos, vamos. Os rapaces estou nos vendo moi ben, pero os pais así, pichá, Eu creo que estes rapaces, estes pais teñen que animarse a apuntarse na proba absoluta, Eses aplausos moi fortes, bravo.
Bueno, pues vamos a confirmar, pero creo que xa se nos esgotaron as tandas da categoría pre-Benxamín, así que agora chega o momento de dar paso á seguinte categoría, categoría Benxamín Alevín. Estamos en horario 10:30. Así que vamos agora a mudarnos. Vámonos mudar ao arco laranxa, saída meta, porque a saída da seguinte carreira, categoría Benxamín Alevín, terá lugar dende o arco laranxa que pon saída meta. Así que hasta ali vamos a desplazarnos, porque os participantes da seguinte categoría, que son dúas categorías que van a correr xuntas, categorías Benxamín e Alevín, van a ponerse en marcha ás 10:30, é dicir, inmediatamente. Así que vayan xa todos os participantes das categorías Benxamín e Alevín achegándose a esta liña de saída. Temos aquí, pois, case nada, case nada. Vou decir un dato: 102 participantes da categoría Benxamín, 112 participantes de categoría Alevín, é dicir, máis de 200 participantes inscritos nesta categoría. Case nada, vaya broma. Vamos pedirlle, por favor, aos compañeiros dali da música que si poden subir un pouquiño a música, verdad? Está un chisquiño baixa, a ver se nos suben un poquechiño a música. Aí vamos, aí, para meterlle máis ambiente. Bueno, a ver, como temos esta participación, van correr primeiro os participantes de categoría Benxamín, vale? E posteriormente correrán os de Alevín. Así que vamos a pedirle, por favor, os participantes de categoría Alevín que se queden retrasados, que se coloquen retrasados os participantes de categoría Alevín. Por favor, a ver, participantes de categoría Alevín. Os de Alevín, vámonos para atrás, vale? Porque vades a correr despois. Participantes de categoría Alevín, vámonos para atrás, que van a correr só os de categoría Benxamín, vale? A ver, por favor, prestadme atención. Participantes de categoría Alevín, vámonos para atrás. Alevín, vámonos para atrás. Vámonos para atrás, participantes de categoría Alevín. Vamos a facer dúas saídas, vale? Vamos a facer dúas saídas. Unha primeira saída de categoría Benxamín e unha segunda saída de categoría Alevín. Así que, por favor, os participantes de categoría Alevín que se vayan colocando retrasados. No, tranquilos, tranquilos, que ainda vamos a esperar un momentiño, tranquilos. Explicamos ahora. Bueno, os participantes desta categoría Benxamín e despois os de Alevín van a dar unha volta de 800 metros, vale? Isto quere decir que vades a sair correndo, vades vos ter que meter un pouquiño á dereita donde están aí os conos, vades ir hasta o fondo da recta, vades xirar e vades volver hasta a liña de meta, vale? Sí, quedou claro? Ir, a ver, ides correndo, no, máis palodo de Gadis, moito máis paló, é moito máis palodo de Gadis. Vades correndo pola dereita, levades unha bicicleta adiante, vale? Vedes aquí esta bicicleta? Aquí temos esta xente do Club Ciclista MB3. Tranquilidad, tranquilos. A ver, vámonos poñer na goma, que ninguén pase por diante da goma, vale? A ver, un poquinho máis para atrás. A ver, face de sitio, colócate aí, aí. A ver, poñémonos detrás da goma. Aí, atentos. Vamos a repasar. Nesta saída temos solamente participantes de categoría Benxamín, vale? Estades todos de categoría Benxamín aquí. A ver, que levanten a man os de categoría Benxamín. De categoría Benxamín, vale?
Que levanten a manos de categoría Benxamín. Hai algún alevín por aquí? Non. Os alevís quedades detrás que corredes despois, vale? Sí? Moi ben, perfecto. Bueno, pois vamos a preguntar si temos o circuito ok. Miguel, circuito ok? Un momentiño. Mentes que esperamos. Público, que vos parece si damos un aplauso moi forte a estes rapaces? Un aplauso fortísimo. Aí ese aplauso. Estamos ok, Miguel? Sí? Veña. Vale, temos aí a bicicleta que nos vai abrindo camiño. A ver, escoitádeme ben. Moi importante o que vos vou decir agora. Sodes moitos, vale? Non saiades correndo como tolos, porque si non é moi fácil que tropecedes e que caiades, vale? Saíde un pouquiño tranquilos. Hai que correr moito, porque tedes que ir hasta o fondo de todo, hasta a rotonda que está ao fondo de todo e volver. O sea, tedes moito para correr, non fai falta que saiades moi rápido, vale? Importante, saíde con cuidado. Despois, aí hai que meterse hacia a dereita. Vedes os conos que están por aí? Pois hai que ir pola dereita dos conos, vale? Pola dereita. Así que saíde tranquilos, vale? Saíde tranquilos. Despois vades hasta o fondo e facedes un xiro hacia a esquerda e xa volvedes para aquí, vale? A ver, todos detrás, todos na goma, que ninguén se pase da goma. Más para atrás, por favor. Más para atrás, non se pode pisar fora da goma. Más para atrás, por favor. Máis para atrás, máis para atrás. Aí, atentos. Os seus postos. ¡Ya! Tranquilos, tranquilos, con calma. Saímos con calma, así, con calma, tranquilos. Tranquilos, con calma. Ahí estamos. Tranquilos. Y ahí podemos decirlo. Vaya tropa, madre mía, pila de gente, madre mía. Bueno, pero tenemos que salir de aquí. Rapaces, que van a entrar a meta. Tenemos que salir de aquí. No, hay que ir para atrás. Ide para atrás y metedemos a izquierda. Rápido, rápido, por favor, para atrás. Para atrás. No, para atrás, para atrás. Para atrás de todo, porque van a vir ahora y van a entrar a meta. Idemos para atrás. Para atrás, y hay que apartarse. Apartado rápido, rápido, para ahí, por favor, rápido, apartado para ahí, rápido. ¡Ey! ¡Protección, ey! ¡Ey! Vosotros, por favor, pide por aquí. Ayudadnos a apartarlo. Apartados para ahí. Apartados para ahí, máis. Bueno, pues ahí estamos vendo esos participantes de esta categoría Benxamín, 800 metros, unha volta. Ahí os vamos a ver. Y cuando entren aquí a línea de meta, vamos a poder conocer os gañadores de esta categoría. Vamos a estar ahí atentos y preparados para recibirlos aquí en la línea de meta. Eu estou vendo xa que veñen de volta. Madre mía, vaya ritmo que traen. Ese público, espero que estemos moi preparados para animalos, porque aí ven unha tropa tremenda. Menuda tropa. Ahí vemos que ven esa marabunta de participantes. Pero estamos viendo ahí un participante destacado que ven en cabeza. Vamos, esos ánimos, esos aplausos. Ahí os estamos viendo que ya se acercan aquí a línea de meta. Esos ánimos para estos rapaces. Vamos, campeones, ánimo que se está ahí a línea de meta. Vemos ahí un participante destacado en la primera posición. Vamos, campeones, ánimo, ánimo, ánimo. Ahí os estamos viendo con esa energía. Vamos, esos aplausos. Ahí está o ganador da categoría. Ahí lo tenemos cruzando línea de meta. Ese aplauso fortísimo. Ahí está
Gabriel Carracelas, primera posición. Ese aplauso para Gabriel. Martín Rodríguez, segundo clasificado. Mateo Rodríguez, tercera posición. Leo Cabeiro, cuarto. Esos aplausos. Aquí veñen as rapazas. Vamos a ver, primeira clasificada femenina. Ahí la tenemos, levándose a victoria. Ahí, primeira posición para Noa Mira. Segunda clasificada Iria Piñeiro. E a terceira posición desa categoría. Madre mía, mira que está por aquí. Terceira clasificada Lea García, de esta categoría Benjamín. Esos aplausos para todos los participantes. Vamos, ese público, esos ánimos. Vamos, campeóns. Todos teñen moitísimo mérito. Todos están correndo a mesma distancia. Así que vamos a recoñecerlles ese esforzo a estes campeóns. Bravo, noraboa, bravísimo. E imos a repasar como quedan os podiums desta categoría Benjamín. Terceira clasificada Lea García. Segunda clasificada Iria Piñeiro. E a gañadora da categoría Noa Mira. En o caso dos rapaces, terceiro clasificado Mateo Rodríguez. Segunda posición para Martín Rodríguez. E o gañador da categoría Gabriel Carracelas. Eses aplausos para estes rapaces. E vamos a seguir animando a todos estes corredores que quedan en carreira. Vamos, eses ánimos, vamos, campeóns. Veña, veña, vamos, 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 vamos. Vamos, esos ánimos, veña, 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 con fuerza. ¡Ánimo! Veña, un último esforzo que xa está aí a liña de meta. Veña, vamos aí, eso é, ese aplauso, bravo. Bravo, campeóns, eso é, aí estamos, claro que sí. Moi ben, bravo, noraboa. Bueno, pois así, deste xeito, xa temos a primeira carreira na liña de meta. E vámonos agora ca categoría alevín, vale? Vimos por aquí, non nos pasamos da alfombra, vale? Quedámonos aí. A ver, un segundiño, vamos a deixar pasar a bicicleta. A ver, deixamos pasar. Aquí, estes rapaces do MB3, que son os encargados de abrir e pechar a carreira. Bueno, pois aí temos xa todo a punto. Bueno, vamos a repasar, rapaces, 800 metros, unha única volta, ir hasta o final, como fixeron os compañeiros da categoría anterior, xiramos e volvemos, entramos a meta. Importante, vou nos recordar outra vez, sodes moitos, hai un estreitamento que nos temos que meter á dereita. Saíde con cuidado, vale? Saíde tranquilos, que hai moita carreira para correr, vale? Xa estás cansado antes de empezar, solo de pensalo, non me extraña. Bueno, vamos a darle un aplauso moi forte a estes rapaces, ese fortísimo aplauso. Aí estamos. Ciclista, párate que nos vamos moito, Os seus postos. Xa. Arrancamos ahí, saída de categoría alevín, estamos en marcha, estamos funcionando. Vaya tropa, vaya marabunta, qué maravilla, qué bonito, qué fermoso. Para que luego digan que non hai relevo xeracional, pues toma relevo xeracional, hai tes cativos. Cantidade e calidade. Mira para aí, vaya tropa.
Bueno, como estamos disfrutando nesta mañán de 1 de maio aquí nesta 26ª edición, xa son 26 edicións dunha carreira que ten unha particularidade moi grande que hai que recoñecer e alabar, que é unha carreira gratuita. Quedan moi pouquiñas carreiras gratuitas. Esta carreira co esforzo do Concello de Arteixo, de moitos colaboradores, de moitas entidades, consigue manterse de forma gratuita, e iso é algo digno de recoñecer, digno de mencionar, porque é un esforzo moi grande de todas as partes implicadas, así que eu creo que se merecen ese recoñecemento de todos os que estamos aquí, e así se corresponde con esas 1500 plazas cubertas, todas e cada unha das que había disponibles, 1500 plazas disponibles, 1500 plazas cubertas, unha auténtica maravilla ver como esta carreira está totalmente consolidada no calendario galego. E aí vemos que ven xa a cabeza da proba da categoría Alevín dirixíndose á liña de meta, así que vamos a prepararnos para darlles un aplauso moi forte en canto crucen esta liña de meta. Vamos aí, ese público, eses aplausos para estes rapaces que veñen loitando pola victoria, eses aplausos para estos cracks. Mira, ese sprint final aí loitando pola segunda posición. Aí vemos esos últimos metros. Vamos, campeóns, vamos, aí estamos. Ese aplauso na liña de meta. Aí vemos na primeira posición o atleta do triatlón Coruña, Javier López. Segundo, Iván Carreira. Terceiro, Mateo Cousillas. Damosles a noraboa a estes rapaces. E aquí veñen as primeiras rapazas. Vamos, ese aplauso para a gañadora da categoría. Aí a temos cruzando liña de meta na primeira posición. Ahí estamos vendo a Vera Manteiga, que se eleva a victoria. María Sánchez, segunda clasificada. Mencía Sánchez, terceira posición. Aí vemos esas primeiras clasificadas da categoría que xa cruzaron a liña de meta. E vamos a seguir animando a todos estes rapaciños que veñen aínda na carreira. Ese mérito que teñen todos eles. Aí eses aplausos. Vamos, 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 bravo. Vamos, vamos, esos aplausos, vamos, vamos, ánimo, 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 ánimo. Veña, vamos con fuerza, bravo, bravísimo. Monta el fil y todo está montado. Monta el fil, no, lo tengo que montar después. La salida la das. Sí, vamos bien, vamos bien, vamos. Bueno, pues aí están chegando a meta estes participantes da categoría Alevín, e os que teñen que estar xa preparados son os participantes da categoría infantil, vale? Categoría infantil, que van a ser os seguintes en participar, e que xa teñen que estar preparados eses participantes da categoría infantil, que vayan achegándose, porque en nada vamos a dar esa saída. E bueno, ese aplauso para a categoría Alevín, para todos eses participantes. E vamos a repasar o podium, donde quedan na terceira posición feminina Mencía Sánchez, segunda clasificada María Sánchez, e a gañadora da categoría Vera Manteiga. No caso dos rapaces, terceiro clasificado Mateo Cousillas, segundo Iván Carreira, e gañador da categoría Javier López. Esa é a clasificación final. E lembramos que a entrega de premios das categorías de menores terá lugar ás 11:50 da mañán dentro do Pazo dos Deportes, vale? Así que entrega de premios da saída da proba absoluta. Terá lugar a entrega de premios de menores dentro do Pazo dos Deportes de Arteixo, vale? Pois vámonos xa ca seguinte saída, categoría infantil, que veñan xa por aquí os participantes da infantil, que aí estamos preparados, e vamos a lembrar que agora van a ser dúas voltas, vale? Dúas voltas, vale? Dúas voltas van a ter por diante 1.600. Van a ter por diante 1.600 metros desta categoría infantil. Dúas voltas.
vamos a ir preparándonos. Vamos a ver si están ya todos aquí na liña de saída. Son 1600 metros, vale, 1600 metros os que teñen por diante. Aí os vemos xa preparados. E bueno, creo que xa temos todo a punto. O único que me falta é que este público lle dé un aplauso moi forte a estes rapaces. Ese aplauso, vamos, ese público de Arteixo, ese aplauso que o merecen, que van a ter por diante 1600 metros. Rapaces, ¿estamos preparados? Sí, pues veña, atentos, que vamos a irnos os seus postos. Xa arrancamos todos. Categoría infantil en marcha, 2 voltas e vamos a disfrutarla moito porque vamos a poder velos pasar aquí, vamos a poder ver como fan ese na categoría infantil. Quedarános por diante a continuación última categoría de menores, categoría cadete juvenil, donde van a ter que dar 3 voltas, vale, o circuito previsto pola organización, e despois ás 11:05 terá lugar esa categoría especial, categoría inclusiva, donde quedará clarísimo que en esta carreira de Arteixo todo o mundo ten lugar, todo o mundo ten cabida. Unha carreira pensada para todos, unha carreira donde o máis importante é estar aquí, disfrutar, participar, pasalo ben, botar un día ca familia, cos amigos, cos compañeiros. E aí vemos xa a cabeza da proba infantil. Estamos vendo este atleta que vai destacado nesa primeira posición cunha distancia importante con respecto do resto de compañeiros e competidores. Vámoslo ver aí facendo ese xiro, eses ánimos, eses aplausos. Veña, vamos tamén eses xogos populares, eses karts a pedais aí na esplanada da piscina, donde todos os participantes, todos os nenos, todos os acompañantes van a poder seguir café. Vamos, vamos. Veña, ánimo, vamos, ese público, esos ánimos. Veña con forza, esos ánimos para esa segunda e última volta. Vamos, ánimo, ánimo, ánimo. A ver ese público, esos aplausos que non decaigan. Vamos, vamos, vamos. Veña, que cando estamos aí correndo agradecemos moitísimo eses ánimos, eses aplausos, esa forza. Eu acabo de decir 3 voltas. Vamos, eses ánimos, vamos, vamos, veña por esa última volta. Vamos con forza, ánimo. E aí estamos vendo que xa ven a cabeza da proba. Madre mía, vaya ritmo que trae. Cuidado, cuidado con ese ritmo, porque está sendo un auténtico recital, Está sendo un auténtico recital nesta categoría infantil. Aí ven a cabeza da proba e vamos a darlle un aplauso. Eu creo que se merece un aplauso moi forte, correndo aí en solitario, en cabeza, mirando o crono, loitando contra sí mesmo, sprintando hasta o final. Vamos, eses ánimos, veña, vamos campeón, vamos con forza. Aí estamos, ese sprint durísimo. Madre mía,
Qué zancada, qué forma de correr, aí está, casi nada. Pois ese aplauso moi forte para o gañador da categoría. Aí temos o gañador da categoría, Antonio San Martín. Un aplauso moi forte para él porque nos acaba de dar un auténtico espectáculo. E vamos a ver agora quen se leva a vitoria na proba feminina, porque a segunda atleta que fixo xiro era unha muller, vale? Era unha rapaza, así que vamos a darlle un aplauso moi forte. Vamos a ver que aí estamos vendo que xa veñen por aí. E vamos a ver porque a segunda clasificada absoluta primeira feminina pode ser a que veña xa por aí, así que eu creo que tamén moitísimo mérito. Se falábamos do mérito de Antonio, non menos mérito ten esta rapaza que ven aquí correndo en esa primeira posición feminina, segunda posición absoluta. Ese aplauso moi forte para ela, menuda campeona. Aí a temos, ese aplauso fortísimo para ela. Vaya crack, aí está. Aí vamos a darlle a noraboa. Eso es, campeona, bravo. Ahí estamos. Ahí vemos a Martina Sánchez, ganadora da categoría. Adrián Blanco, segundo clasificado masculino, Martín González, terceiro clasificado. Ainara Calvo, segunda clasificada femenina. E Martina Pampín, terceira clasificada femenina. Vaya carreira que acabamos de vivir, cómo corren estos rapaces. Vaya nivelón, ahí os veíamos. Vamos a repasar cómo quedan os podios desta categoría. No caso das rapazas, terceira clasificada Martina Pampín, segunda clasificada Ainara Calvo, gañadora da categoría Martina Sánchez. E no caso dos rapaces, terceira posición para Martín González, segundo clasificado Adrián Blanco e gañador da categoría Antonio San Martín. Lembramos que a entrega de premios das categorías de menores terá lugar ás 11:50 minutos. 11:50 minutos. Entrega de premios das categorías de menores dentro do pabillón do Pazo dos Deportes. E vamos a seguir con eses aplausos para todos estes participantes. Vamos, eses ánimos, eses aplausos para estes participantes que cruzan aquí a liña de meta. Bravo, eso es, Noraboa, bravísimo. Ahí estamos. Eso es, Noraboa, bravo. Esos ánimos, vamos, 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 bravo. A ver, ese público que non pare de aplaudir, que veñen de correr 1600 metros, case nada, estes participantes da categoría infantil. E os que teñen que estar xa preparándose son os integrantes das categorías cadete e xuvenil, que van a ter que percorrer 2800 metros. Bueno, pues ahí seguimos animando, seguimos aplaudindo. Como decíamos, a continuación irá a categoría cadete xuvenil. E despois desta categoría cadete xuvenil chegará o momento da categoría especial, donde vamos a estar acompañados destas persoas que van a amosarnos unha vez máis esa enerxía vital que teñen e que van a sair dende o arco verde de Arteixo Deportes, vale? Os participantes da categoría especial van a sair dende o arco verde de Arteixo Deportes, así que si queren ir achegándose xa poden facelo, aínda que a súa saída está prevista para as 11:05 minutos, vale? As 11:05 minutos, saída desa categoría especial.
Vamos a dar a saída da categoría cadete e xuvenil e solamente 5 minutos despois terá lugar a saída desa categoría especial que, insisto, terá lugar dende o Arco Verde de Arteixo Deportes. E aquí chegan estas rapazas as que damos un fortísimo aplauso por ser capaces de completar esta carreira de categoría infantil. E como decíamos, turno agora para a categoría cadete e xuvenil, que lles pedimos que veñan xa por aquí, que veñan xa. Estes participantes xa se van a ir agora polo paseo, vale? Van a ir desta zona de meta e vamos a pedirlles que veñan xa aquí a liña de saída todos os participantes da categoría cadete e xuvenil, porque vamos a dar a saída inmediatamente. Deixaronte só, Gael. Daste conta? Deixaronte só. Aí no, veñen aí. Estaba por aquí Antón tamén. Vamos a ir aí collendo posicións, a ver eses participantes que veñan xa para aquí. Estes participantes van a percorrer 2.800 metros, vale? 2.800 metros os que van a ter por diante estes participantes. Vamos a ver si confirmamos que o circuito está ok e que podemos dar a saída. Estame pedindo calma, tranquilidad. Vamos a tener que esperar un momentiño, vale, que nos confirmen que temos o circuito preparado para dar esa saída desta categoría cadete e xuvenil. E vamos a recordar unha vez máis que inmediatamente despois de que demos a saída vai a ter lugar a carreira especial dende o Arco Verde de Arteixo Deportes, vale? Así que todos os integrantes desa categoría especial que vayan xa dirixíndose ao Arco Verde de Arteixo Deportes. Bueno, tranquilidad, que me din que necesitamos 5 minutiños, ¿vale? Necesitamos 5 minutiños para confirmar o circuito, así que vamos a tervos aí esperando un momentiño. Teño que decir, antes escapóseme que eran 3 voltas, eso foi un erro meu, non son 3 voltas, vale? É como sempre, é unha única volta, vades a irvos por donde o paseo, vale? E volver, vale? Ben, así que desculpade que foi aí un erro meu. Será como sempre unha única volta, 2.800 metros os que teredes por diante. Vamos a aproveitar para recordar unha vez máis que a entrega de premios das categorías de menores terá lugar ás 11:50. E aos participantes da categoría especial pedimosles por favor que se vayan achegando xa ao Arco Verde de Arteixo Deportes, porque en canto demos a saída desta categoría cadete xuvenil chegará o seu turno. E mentres que agardamos, eu vou aproveitar a darlle un agradecemento a toda a xente que fai posible esta 26ª carreira popular de Arteixo. Agradecer os clubs Running Arteixo, Club Ciclista MB3, os patinadores do Fervello, a xente do Club de Fútbol Suevos, a xente de Big One. Agradecer tamén a Gadis e Begal Seroski por ese habituallamento, a Louzao. Tamén agradecerlle o coche de apertura de carreira e un agradecemento tamén especial para a Protección Civil, Policía Local e, como non, para o Colexio de Fisioterapeutas e todos e cada un dos voluntarios que dun ou doutro xeito colaboran co Concello de Arteixo na organización desta 26ª Carreira Popular de Arteixo. Estamos aí agardando que nos confirmen que o circuito está ok e lembramos que a saída da proba absoluta terá lugar ás 11:45 minutos e que todos os participantes teñen no Pazo dos Deportes, teñen aí vestiarios, teñen gardarroupa e tamén a entrega de orsais está aí dentro por se hai alguén que
teña que coller o dorsal. Pois todo aí preparado para que ás 11:45 minutos arranque esa proba donde vamos a ter preto de 1000 participantes, tomando a saída nesta nova edición da Carreira Popular de Arteixo. Unha proba na que daba eu antes un dato que vou a recordar agora porque me encanta facelo. Unha proba donde temos un 40% de participación feminina, case nada. Ese dato que se nos lo din fai uns anos sonaríanos a utopía, sonaríanos a algo dificilmente acadable, pero que hoxe é unha realidade. 40% da participación feminina é subindo. Así que eu creo que eso é un dato que merece mención e que eu creo que incluso todos os que estamos aquí poderíamos darlle un fortísimo aplauso a todas esas mulleres. Un aplauso, veña, por favor, para esas mulleres, porque ano tras ano van incrementando a súa participación e cada vez estamos máis cerca de acadar esa paridade participativa nas carreiras, algo polo que levamos loitando moitísimo tempo. A ver, estamos buscando unha nena de 4 anos que se chama Laura López, que ten trenzas, ten 4 anos e pequerrechiña, leva a camiseta do evento azul, vale, con un pantalón lila, así que se alguén ve por aí unha pequerrechiña que se chama Laura, que ten trenzas, que mide pues aproximadamente así por aquí, porque ten 4 anos, estaba na zona dos xogos, vale, os seus pais despistaron un momentiño, seguramente que este por aí, así que se alguén ve por aí unha rapaza, por favor, que nos lo diga, porque está aquí a súa nai que está buscando a súa pequerrecha, así que a ver si entre todos conseguimos atopar a Laura, vale, botamos un olliño por aí, a ver si aparece. Si te vai buscar, eu se veñen decir, digo, polo menos se mentras a topas, agradecería que se atopas. Bueno, pues vamos a ver si atopamos a Laura, a ver si vedes por aí unha pequerrechiña que está un pouco perdida, con trenzas, ca camiseta do evento, pantalón lila, 4 anos, así pequerrechiña. Si alguén a ve por aí, por favor, que nos avise, porque está a súa nai obviamente preocupada. Non vai a ser nada, ¿no? Porque estará por aquí, estará xogando, estará entretida por aí, despistarías un momentiño, pero buscámola entre todos, atopámola, traballo feito. E antes de que nos informaran de que Laura estaba perdida, estamos falando pues esa participación feminina, unha participación que chegar a un 40% ten moitísimo mérito, porque non fai tantos anos estaríamos falando dunha cifra dun 20% como moito, vale? Así que aí está quedando claro que cada vez hai máis mulleres que se animan a participar, que suman ao deporte, e que é algo que nos encanta ver, e que pues, somos moitos os que levamos loitando moito tempo para incrementar esa participación, e dende aquí queremos lanzar esa mensaxe a todas as mulleres que nos están escoitando, que non deixen de animar a máis rapazas, que non deixen de animar a máis compañeiras, porque é a forma, ir probando. Xa está, apareceu Laura, vedes, isto entre todos isto era fácil, así que ese aplauso porque xa topamos a Laura. Fora preocupacións, seguimos disfrutando, que foi ao que viñemos, e así ten que ser. E como decíamos, pois esa cifra de participación feminina que agora mesmo está nun 40%, que é algo que sería casi un soño fai uns anos, e agora é unha realidade, así que a disfrutalo. A ver eses rapaces que estamos xa con ganas, verdad, de empezar. Normal, pues vamos a... Queda nada, están confirmando que o circuito este ok. En nada xa nos poñemos en marcha. Poñémonos a funcionar dentro de moi pouquiño.
A ver, Eloia, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Bien, Contame, ¿cómo nos atopamos? Estamos con moitas ganas? un pouco. Pero estamos nerviosos ou tranquilos? Nervioso. Pero eso é normal, antes da saída hai que estar un pouco nervioso. E non son malos eses nervios. Os nervios de antes da saída son moi normales, así que nada, eso en canto demos o pistoletazo de saída, fora nervios, non? Eso espero. Eso pasa así sempre. Bueno, xa estamos, aí estamos preparados, así que todo mundo atento, todo mundo aí na liña de saída. Un aplauso, por favor, para estes rapaces, ese aplauso moi forte, que nos vamos aos seus postos. ¡Ya! Ahí arrancamos. Ahí estamos en marcha. Ahí estamos funcionando. Arrancamos nesta categoría cadete e juvenil. Aquí temos dúas categorías correndo simultáneamente. A meta daremos a clasificación da carreira, pero na entrega de premios vamos a ter podium para as dúas categorías, vale? Vamos a ter podium cadete e podium juvenil, a pesar de que corran todos xuntos. Bueno, pues ahí estamos xa con esa saída desta categoría cadete juvenil e agora chega o momento de pedirlle aos participantes da categoría especial que saian a esa liña de saída e chega o momento de que quede claro que nesta carreira de Arteixo todo o mundo ten lugar, todo o mundo ten cabida, todo o mundo ten o seu espazo. E aí é onde convidamos a xente a que se anime, a que participe, a que sume. Eses participantes desta categoría especial que veñan xa por aí, por favor, que veñan xa colocándose na liña de saída, porque vamos a darlles ese pistoletazo. E aí estamos abrindolles paso para estes participantes. Vamos aquí collendo posicións. E bueno, quero que todo o mundo se prepare para animar, que todo o mundo se prepare para darlle enerxía positiva a esta xente. Más que para dárllela, para compartila, porque enerxía positiva eles xa teñen as raudales, casi nos dan enerxía positiva eles a nosotros, verdad que sí? Está dicindo os marines que sí, claro que sí. Pero bueno, aquí trátase más que de dar o de recibir, trátase de compartir. Así que vamos a compartir entre todos este momento, vamos a disfrutarlo. Vamos a ir colocándonos aquí na liña de saída, porque vamos a ponerlos en marcha inmediatamente. Vamos a ir collendo posicións. Eu vou facer unha pregunta por aquí, vou facer unha pregunta. Estamos preparados? Non se escoita, estamos preparados? Moi ben, así me gusta. Bueno, pois vou pedir que vos acheguedes aquí, adiantadevos un pouquiño, collemos aquí o arco. Collemos aquí o arco. E eu vou a pedir a todo o público un aplauso fortísimo, por favor, ese fortísimo aplauso, arriba esas palmas. Ese aplauso moi forte para todos estes participantes que xa están aí na liña de saída. E mira, teño aquí a esta fotógrafa que vamos a pedir os brazos arriba para unha foto. Eses brazos arriba, arriba esos brazos para unha foto, aí saudando, eses brazos arriba, arriba aí saudando, aí ese saúdo aí, ese aplauso, ese aplauso, ese aplauso. Aí estamos. Bueno, pues vamos a dar a saída e vamos a facelo con unha conta atrás. Así que quero que todo o mundo se sume conmigo, porque vamos a sair en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, en marcha. Ahí arrancamos, ahí nos vamos. Ese aplauso fortísimo, ese público, aquí todo el mundo disfrutando de esta carreira popular de Arteixo, 26ª edición. Ese aplauso, como me gusta este público ahí aplaudiendo con ganas, con energía. Ese aplauso que sale de dentro, ahí trasladando cariño.
Ahí estamos, bravo. Ahí estamos, esto es línea de meta. Ahí, ese fortísimo aplauso para esta xente que nos ensina que a enerxía vital é algo que non se negocia, é algo que está aí e que se traslada ao día a día. Bravo, Noraboa. Ese fortísimo aplauso aí conseguindo cruzar esa línea de meta. Qué maravilla ver esta energía vital aquí en la línea de meta. Ahí estamos, esa Noraboa. Bueno, pues ya estemos aquí en la línea de meta a todos eles. Agora vamos a prepararnos para recibir os participantes desas categorías cadete e xuvenil, que lembramos que están tamén competindo agora mesmo, están por aí polo circuito, e que a non moito tardar vamos a telos aquí na liña de meta. Bueno, pues estamos chegando aos 7 minutos e medio de carreira, 2.800 metros tiñamos, non moito máis de 10 minutos o que tardarán en chegar aquí os primeiros clasificados aproximadamente. Así que non falta moito para que empecen a chegar aquí eses primeiros clasificados desa categoría cadete e xuvenil, donde recordamos que corren dúas categorías simultáneamente, pero na entrega de premios vai haber podium para ambas categorías por separado, para os tres primeros clasificados masculino e feminino, tanto da categoría cadete como da categoría xuvenil. E bueno, eu decía 10 minutos, pero estou vendo que xa ven por aí primeiro clasificado, así que estamos falando de que esa forma de correr xa é máis propia de un adulto que de un menor, así que vamos a recibir con un fortísimo aplauso aquí a ese primeiro clasificado. Madre mía, vaya zancada, aí vemos qué forma de correr, ahí estamos vendo en solitario, en cabeza. Ahí ven Antón como una exhalación. Madre mía. Mira qué tempo vai facer, 2.800 metros. Cuidado con este tempo. Ahí estamos vendo correndo en solitario. Un aplauso muy fuerte ahí para recibirlo, porque yo creo que o merece. Ahí lo vemos. Ese recoñecemento de todo o público de Arteixo para o gañador da categoría. Aí está, puño arriba, correndo moi ben. Un tempo de 9 minutos e 9 segundos para Antón Viña, gañador da categoría. Aí o vemos, e insisto, correndo en solitario, que non está nada, pero que nada mal. Así que vamos a darlle a Noraboa a Antón por esa victoria. Insisto, nosotros vamos a dar aquí a clasificación da carreira, vale? Pero temos dúas categorías separadas. Habrá que comprobar despois o resultado por categorías, porque na entrega de premios vamos a separar as categorías cadete e xuvenil, aínda que aquí vayamos a decir os resultados simplemente da carreira. E aquí ven o segundo clasificado, que tamén vamos a recibir con ese fortísimo aplauso. Aí vamos a darlle ese enorme aplauso. O segundo clasificado, Mateo Ramos, que cruza
esa liña de meta nesa segunda posición. E aí vemos a loita pola terceira posición. E máis tamén vemos a primeira clasificada feminina que xa ven por aí. Así que eses aplausos que non paren, porque seguimos recibindo aquí na liña de meta a estes atletas. Vamos, eses ánimos para todos eles. Vamos, vamos, go, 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 go. Aí vemos loita pola terceira posición, sprint final, aí apretando nos últimos metros. E aí estamos vendo con esa zancada potente en esos últimos metros que a terceira posición se nos vai para Christopher Rubio. Aí o vemos e agora preparados para darlle un aplauso moi forte a gañadora da categoría. Aí a temos, se vai a levar a victoria, primeira clasificada. Aí a temos, brazos arriba, Daniela Silva sorrindo, disfrutando da victoria. Aí despois do esforzo, ese aplauso para Daniela Silva, primeira clasificada feminina. E aí vamos a seguir agardando por esas rapazas que acompañen a Daniela, porque si decíamos que Antón Viña consiguió a victoria con autoridade na categoría masculina, Daniela da Silva fixo propio na feminina, correndo tamén a moita distancia do resto de competidoras. Así que damos a noraboa tamén a Daniela por ese desempeño que amosou, esa autoridade que se levou a victoria. A ver quen acompaña no podio, porque vexo que xa veñen por ali rapazas, así que vamos a estar atentos a ver quenes son as que se suman a ese podium feminino desta carreira. Repito, dúas categorías correndo simultáneamente, doble podium na entrega de premios que terá lugar ás 11:50 minutos, vale? Inmediatamente despois da saída da proba absoluta terá lugar esa entrega de premios, donde creo que todos estemos aí para recoñecerlle o esforzo a estes atletas das categorías de menores. E aí ven a segunda clasificada feminina, ese aplauso moi forte. Aí estamos recibindo a na liña de meta como debe de ser, con ese recoñecemento. Aí está ese aplauso. Damoslle a noraboa a Aloia Andrade. Aí recuperándose despois do esforzo a Loia. E aquí veñen loitando pola terceira posición. Mira que sprint final. Aí sprint final durísimo, apretando hasta os últimos metros. E finalmente, aí por escasa enerxía maior, temos a Jousra en Nahai, que se sube ao podium na terceira posición. Ah, vale. Vale. No, sí que está, Sí, vale, E vamos continuar dándolles aplausos a estes participantes que veñen aí cruzando a liña de meta. Vamos a seguir dándolles eses aplausos a todos eles, porque todos teñen o mismo mérito. Veñen de correr 2.800 metros. E eu digo sempre que nas carreiras gaña un. Corren moito, se gaña un. Pero vamos a decir que a expresión non correcta non é que gaña un, é que se leva a victoria un. Pero gañar gañan todos, porque aquí o reto está en superarse a un mesmo. Eu sempre digo que o maior rival non son os que están codo con codo na saída. O maior rival é ese que vemos pola mañán no espello cando nos levantamos, ese que nos está mirando, que nos está retando, que nos di: vas cansado, para, afloxa, vai máis despacio, e ti non lle deixas, superaste, enfrentaste a él e consigues cada vez mellorar un pouquiño máis. Ese é o gran rival, e todos estes atletas están superándose a sí mesmos, están esforzándose, así que vamos a recoñecerles ese esforzo, ese mérito con ese aira. E agora estamos a 20 minutos da saída da proba absoluta, así que vamos a ir xa lembrándolle os participantes da proba absoluta que teñen que ir preparándose, e así mesmo lembrándolle que vamos a ter un caixón de saída con 1000 participantes, case nada, donde vamos a pedir a colaboración para que todo o mundo se coloque acorde
ao seu nivel, vale? Vamos deixar os máis rápidos nos postos máis adiantados do caixón de saída e despois vamos a ir colocándonos pois acorde ao nivel de cada un, vale? E aí vemos estes participantes que finalizan, que les damos un aplauso. Aí os temos, Noraboa, bravísimo. Aí, con ese objetivo cumplido, Noraboa. Estas participantes da prueba absoluta, ¿qué tal? ¿Están preparadas? Sí, Pero muy preparadas. como el año pasado. Más o menos, ¿no? Bueno, importante estar aquí, que xa non é pouco. Sí, como siempre. Bueno, que lle decimos aquí ás compañeras para que se animen e non me baixen o ritmo? Que si no gana ninguna no se van a Coruña, se van andando. Andando, no, fuchetía que trouxeches o coche van andando. Ella. Pues aí queda eso, presión, volvendo andando pa Coruña, cuidado, casi nada, menuda broma. Pues veña, seguimos dando ese aplauso a estes participantes aquí na liña de meta. Noraboa, bravo. Pero mira, esta xente do Club de Salvamento Arteixo aí, traballando aí, cardio, amazo, Noraboa, rapazas, bravo. Bueno, pues ainda quedan algúns participantes da categoría cadete xuvenil en carreira. Imos a lembrar unha vez máis que a entrega de premios das categorías de menores terá lugar inmediatamente despois de que demos a saída da proba absoluta. Irémonos para dentro do pabillón e aí levaremos a cabo esa entrega de premios, vale? Bueno, estamos aquí con esta xente do MB3 que están aquí botando unha mão. Hola, que tal? Ben. Contame un pouquiño como é isto de levantarse aquí pola mañán no 1º de maio, a chegarse un ano máis a botar unha man, porque vos estou vendo aquí moi implicados que a proba, supoño que será unha satisfacción axudar a que se poda facer. Sí. Levantarse cedo para facer deporte sempre está ben. Eso sempre está ben, non? Sí. Bueno, pois moi ben, pois moitísimas grazas. Eu creo que falo en nome de todos os que estamos aquí. Agradecervos a toda a xente do club por colaborar e por facer posible esta carreira. Moitas gracias. Gracias a vos.
E bueno, xa estou vendo por aquí a xente da carreira absoluta que están aquí preparados. Vamos a falar con Paula. Hola, Paula, que tal? Hola, Contame un pouquiño, como estamos? Con moitas ganas? pois arrastro, pero toca volver a comenzar. Bueno, pero oiche, eso sabes que eso sempre está aí, pouquiño a pouco retomamos, o importante é disfrutar. Hai que participar. Efectivamente, non hai máis que decir. Contame un pouquiño, dis que chegas a rastro, pero, o sea, o objetivo, rematar, disfrutar. Obxectivo rematar, como sempre, non vamos a perder as boas prácticas, aínda que Sandra hoxe non me acompañase. E nada, volver a facer deporte e pasalo ben. Pois aí está, solo con eso xa temos moito gañado, así que disfruta e pasa moi ben. Gracias. A ti. Hay un parque también ahí. Estou vendo aquí a Patria e a Paula que están aquí comentando amigablemente. Contame un poquinho, que tal, como estamos? Ben, de momento ben. De momento ben, a ver, contádeme, quen liou a quen para estar hoxe aquí? Bueno, as dúas eu creo, cando vimos que se abría para inscribirnos, non dudamos. Eso, é que así como mellor saen as cousas, no? Con decisión. Motivándonos entre todas. Perfecto, cantas vides? 3. Mira, vente pa aquí. Contanos un poquillo, que tal, María, como estamos? Muy bien. Entonces ti tamén sumache este sin problema, non? Claro, sí. En canto bichedes aí que se podía escribir un, de cabeza. Por supuesto, siempre. Moi ben, como debe de ser. E a ver, obxectivo, vimos a dalo todo, vimos a correr así a medio gas, cal é o obxectivo de hoxe? Medio gas e a disfrutar. Disfrutar sempre, sí. Disfrutar, sí. Perfecto, esa actitude é moi boa. Tedes pensado ir xuntas ou cada unha vai ao seu ritmo? Creo que cada unha ao seu ritmo, sí. Sí. Bueno, perfecto, pois moi ben. Aí compartimos momentos antes da saída, na carreira cada unha que se busca a vida e despois xa nos volvemos xuntar, comentamos a xogada, vamos tomar algo, día perfecto. Bueno, pois moi ben, pois nada, disfrutade moito, pasade moi ben e xa me contaredes na liña de meta que tal foi, vale? De acordo. Venga, gracias. Ala, a disfrutar. Chao. Pois quedan pouquiño máis de 10 minutos para que arranque a proba absoluta. Así que vamos a ir preparándonos. Como se están preparando os de Running Oleiros. Mira que foto, pero está moi serios. Eu estou nos vendo demasiado serios para esa foto. Bueno, así xa me gusta máis. Que tal? ¿Cómo estamos? El mejor speaker de La Coruña, por favor, y del mundo entero. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Estoy fenómena, ya me ves. Bueno, pero que ya no sé ni para qué pregunto, ¿verdad? Mira, es que lo único que hago es cumplir años, nada más. Pues dinos, ¿cantos cumpliche? 7-4. 7-4. ¡Qué vergoña! Pero ¿cómo que qué vergoña? 74... No, 40... Espíritu de 30. Espíritu de 30. Pero con 47 anos, dixache. 47, sí, 47. De ahí non paso. Dille. Venga, mis compañeras, por favor, todas las de 60 para arriba, a correr. A correr, que se deixen de contos e de lerias. Menos pastilla y más zapatilla. ¿Cómo me gusta esa frase? Menos pastilla e máis zapatilla. 74 anos aquí a tedes con esta enerxía. Madre mía. Menos pastilla e máis zapatilla. ¿Dónde hai que firmar? Eu firmo, En cualquier lado se firma, en cualquier lado. Nada, venga, actitud y ganas, nada más. Pues muy bien, así me gusta. Quero verte aí a tope. A ver si cuando vuelva estoy igual. Estás seguro. Indomable esta Sara. Tremenda, 74 anos. E xa o dixo ela, máis zapatilla e menos pastilla.
Bueno, aquí temos estas dúas rapazas que van a finalizar a súa participación na categoría cadete xuvenil. Veña, mételle un apretón aí nos últimos metros. Veña, vamos, ánimo. Ese aplauso para elas, vamos. A ver, veña, unha carreira aí nos últimos metros. Veña, vai. Vamos, veña, que xa non queda nada. Aí estamos. Que, non vos animades a meterlle aí un trote hasta o final? Veña. Ahí eso es, ahí estamos. Bravo. Eso es. Bueno, pues ya tenemos a todos los participantes da categoría cadete e xuvenil. E aquí temos o coche que vai abrir a carreira, aquí cortesía de Louzao, que nos vai a ir abrindo a carreira absoluta, que xa se está posicionando, que xa está collendo posicións aí. E vamos a ir xa concentrándonos e vamos a recordar unha vez máis que na liña de saída, moi importante, o sentido común. Todo mundo queremos correr ao noso ritmo, verdad? Non nos gusta nin ir tropezándonos co de diante, nin que nos veñan adiantando todos. Así que sentido común na liña de saída. Os máis rápidos, os que vayan a loitar pola vitoria, deixámonos que se poñan adiante de todo. Despois, os que adestramos regularmente, corremos a un ritmo así, pues alto, pues, colocámonos a continuación. E despois xa vamos poñéndonos, pues aqueles que saímos, pues comer obxectivo, pues de rematar, de chegar ao final e tal. E ao final de todo, pues o que eu chamo a clase turista, no? Os que vamos falando co do lado, os que vamos comprando fincas, mira que casa tan bonita. Pues eses, colocámonos un poquinho máis atrás, así, e todo o mundo colle velocidade de cruceiro dende o principio da carreira e todos vamos máis cómodos. O que ven sendo sentido común na liña de saída. Bueno, José, contame un poquinho, que tal, como estamos? Modo festivo, pero bueno, logo se quenta. Logo se quenta, non? Isto non fai falta quentar moito porque con 5,7 km tes tempo a quentar, a correr, dache tempo a todo. A todo. Toda unha carreira que hai que vir, que todos os anos é un placer estar aquí. Un circuito bastante así, que hai de todo, nada, tamén cos colegas que, como ves que nos vemos. Pois é unha desculpa perfecta para xuntarse cos colegas. Sí, basicamente, facer pouco de exercicio e nada. Pois ese é o obxectivo que temos hoxe, facer exercicio, pasalo ben, estar ca xente e día virado. Exactamente, isto é do que se trata. Nos somos, bueno, no meu caso fago isto por disfrutar, por facer deporte. Non gano nada con isto, pero o que gano así, digamos, non é monetario, pero é saúde, disfrutar e moverse. Gañas moito, faime caso que gañamos, hoxe gañamos todos os que estamos aquí. Pois nada, moita sorte, moito ánimo e a disfrutala. Igualmente, desde o speaker hai que disfrutar tamén. Graciñas. Mira que fotón de marines aí xa preparados na liña de saída. Aí estamos, aí. Xa, a tope, falto eu. Aí, aí estamos. Bueno, pues vaya ambientazo. Lembramos que temos 1500 plazas cubertas no día de hoxe. Había 1500 plazas todas cubertas. Estamos falando dunha carreira que ten unha particularidade que a día de hoxe é algo moi singular, moi difícil de conseguir, que é que estamos falando dunha carreira gratuita, vale? Estamos hoxe aquí disfrutando dunha carreira gratuita e isto non é algo froito da casualidade, é algo que se consigue co apoio do Concello e co apoio de moitas entidades e moitas institucións e moitas persoas, así que eu quero mandar dende aquí un agradecemento a toda a xente que sigue loitando para que no ano 2026 unha carreira con 1500 participantes poda seguir sendo gratuita. Así que, de verdade, a toda esa xente que o fai posible, moitísimas grazas por estar aí e por facer que eso sexa unha realidade digna de ser reseñada.
Estamos aquí agora con Nati, que facía moito tempo que non nos veíamos, que me alegra moitísimo verte aquí. E quero que me contes, que tal, como estamos? Moi ben, moi ben. Estuven descansando un pouquiño, que estuven aí un pouquiño lesionada e, bueno, ahora empezar outra vez. Bueno, pero hai veces que é así, a vida danos eses regalos que non nos gustan, como son as lesións, pero hai que afrontalos ca cabeza o mellor que se poda, e cando nos deixen, pois volvemos. Pois eso mismo, porque isto facémolo para disfrutar, que non somos profesionais, e nada, o que importa é estar aquí e retomar. Pois aí estamos retomando. E que tal nos estamos atopando nesta volta? Bueno, ben, levo un mes aí podendo entrenar un pouquiño e ben, a como estuven moi ben. Bueno, isto estaba dicindo Nati, que para os que nas coñezades, di entrenando un pouquiño, cando a vexades correr xa vos daredes conta de como vai, a pesar de levar paradas, sabodemo canto tempo. Ui, levo desde, bueno, pois San Silvestre, prácticamente. Bueno, pois nada, disfruta moito, pasa moi ben, que seguro que é o obxectivo que traes. Veña, suerte a todos. Moitísimas gracias e sorte a ti tamén. Aí estamos xa preparándonos porque queda moi pouquiño e vou a pedir que vayamos formando ese caixón de saída porque queda moi pouco para que nos poñamos en marcha, así que por favor todos os participantes formando xa ese caixón de saída e insisto, recordo, pido sentido común a hora de colocarse no caixón de saída, vale? Os máis rápidos deixamos los que se coloquen aquí adiantados, os que vayan a ir así a ritmo lixeiro, pero sen buscar a victoria, que se coloquen polo medio, e por detrás, pois a clase turista, donde rematar é o obxectivo, donde vamos a ir aí con calma, comentando a xogada, así que todo o mundo se vaya colocando, todo o mundo formando ese caixón de saída. Vamos pedir que vos acheguedes xa hacia aquí, hacia diante, para deixar sitios máis, vide hacia aquí, camiñando un poquinho para diante, vide aquí camiñando hacia diante, vale? Vamos achegándonos, quedámonos aquí donde empezan as alfombras, máis ou menos. Collemos aquí posicións. Aí vamos colocándonos. Bueno, vamos ahí colocándonos, vamos cogiendo posicións aí nesa liña de saída, todos os participantes, vamos, veña, formando ese caixón de saída, porque queda nada para que arranquemos. Estou vendo xente que ven con moita calma. Vamos dar a saída en breves instantes, así que, por favor, vamos colocándonos aí no caixón de saída o antes posible. Que nos vamos, que nos vamos. Que nos vamos, que nos vamos. Veña aí, vamos cogiendo posicións. Vamos collendo posicións, que nos vamos. Ese público, hai que ir quentando motores porque temos que animar moito a esta xente, moitísimo. Quedan 2 minutos para que demos a saída, nada máis, así que todo o mundo preparándose, todo o mundo aí quentando motores, e toda esta xente que está nese caixón de saída. Eu quero quentar os ánimos, quero que a enerxía positiva se mova, e quero a todo ese mundo cos brazos arriba, esa xente cos brazos arriba. Vamos, esos brazos arriba, Arteixo, esos brazos arriba, ese aplauso fortísimo, Arteixo, ese aplauso, ruido, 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 arriba. Bueno, pues ahí estamos ya, todos a punto, todos preparados, ahí con esa enerxía positiva a tope. Hoxe estamos aquí para disfrutar non solamente da carreira, senón dunha xornada lúdica, deportiva. Temos esas actividades, eses xogos populares, eses cars a pedais para todos os participantes, todo a punto para que hoxe sexa un día grande nesta 26ª edición.
Desde ali todo costa abaixo. Bueno, pues ahí estamos a punto. Estamos ya en hora. Así que a pregunta muy fácil. ¿Estáis preparados? Uy, que pouco se escoitou. ¿Estamos preparados? Bueno, pues atentos que nos vamos. Vamos a hacer una conta atrás. Todo mundo conmigo, público, todo mundo conmigo, porque a 26ª edición da Carreira Popular de Arteixo vai arrancar en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ¡ya! Y ahí arrancamos. Ahí estamos en marcha. Ahí estamos arrancando. 11,7 kilómetros por diante. Máis de 1000 persoas disputando a 26ª edición da Carreira Popular de Arteixo. Chegados de todos os lugares da provincia, da comunidade, aquí a disfrutar un ano máis dunha carreira donde todos e cada un dos participantes van a disfrutar, van a pasalo ben, van a poder estar en compañía dos seus, van a poder esforzarse, van a poder superarse, van a poder, esperemos que todos cruzar esta línea de meta de volta e conseguir o seu objetivo. Eses aplausos, esos ánimos, vamos, ese público de Arteixo, eses ánimos, eses aplausos para todos los participantes. Ahí os temos xa, todos pasaron por la línea de saída, estamos en marcha. 26ª edición da Carreira Popular de Arteixo funcionando. Qué maravilla ver esta marea multicolor, ahí 1000 personas poniéndose en marcha, creando buen rollo, creando energía positiva entre todos. Y ahí os lanzamos a esos 11,7 kilómetros. Ahí tenemos a pantalla gigante que tenemos ahí arriba, por si alguien la veo, porque esas cosas pasan. Está ahí arriba pantalla gigante donde vamos a poder seguir o transcurso da proba. Aquí vemos un participante que estaba un poco despistado. Vamos, ánimo. Ahí vemos a pantalla gigante donde vamos a poder seguir o transcurso da proba, ¿vale? Así que todo el mundo que esté por aquí poda ver a carreira, poda disfrutala. Aí tedes ese servizo adicional por si tiñamos poucos. E aí vamos vendo como vai transcorrendo. Mira, aí xa vemos a cabeza da proba. Aí estamos vendo o que está pasando. Aí vamos ver toda a proba. E o que vamos facer agora é irnos para dentro do pabillón polideportivo, porque vamos levar a cabo a entrega de premios destas categorías de menores. Así que todo o mundo dirigiéndose hacia o interior do pabillón, porque vamos a empezar ca entrega de premios en breves instantes. Aunque a veces no responde, sé que siempre me escucha. Dice
We're going to high. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Going to high. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Going to high. Let's go. It's 9 p.m. on a fucking Friday. Get the fuck up. We're going to high. Let's go. Ese aplauso muy fuerte para estas rapazas. Vámonos ahora en la categoría masculina Benjamín. Chamamos a Gabriel Carrocelas, Martín Rodríguez y Mateo Rodríguez, que por favor vengan por aquí. J'ai trop mis mes lunettes, je m'annonce. Je suis venu régler tous mes contentieux. Sortez les armes à feu, on est pas du jour et sans menacer. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Sortez les... Pues ya estamos aquí los tres, así que vamos a darle un aplauso muy fuerte al tercero clasificado, Mateo Rodríguez. Segundo clasificado, Martín Rodríguez. Y ganador de la categoría
Xa estemos aquí ás 3, así que vamos a darlle un aplauso moi forte á terceira clasificada, Mencía Sánchez. Segunda clasificada, María Sánchez. E a gañadora da categoría, Vera Manteiga. Damosles un fortísimo aplauso a estas tres rapazas e vamos chamando da categoría Levin masculina a Javier López, Iván Carreira e Mateo Cousillas, que por favor veñan por aquí. Noraboa, rapazas, bravísimo. E aquí temos os tres primeiros clasificados e vamos a darlle un aplauso moi forte ao o gañador da categoría, Javier López. Damosles un fortísimo aplauso e vamos agora a dar paso á categoría infantil feminina. Chamamos a Martina Sánchez, a Inara Calvo e Martina Pampín, que por favor veñan por aquí. Aquí estemos ás 3 e vamos a darlle un aplauso moi forte á terceira clasificada, Martina Pampín. Segunda clasificada, Ainara Calvo. E a gañadora da categoría, Martina Sánchez. Damosles un fortísimo aplauso a estas tres rapazas. Chamamos da categoría infantil masculina a Antonio San Martín, Adrián Blanco e Martín González, que por favor, si son tan amables, veñan por aquí. Damosles un aplauso, que vos parece? E vamos a darlle un aplauso moi forte ao terceiro clasificado, Martín González. Segundo clasificado, Adrián Blanco. E o gañador da categoría, Antonio San Martín. Damosles un fortísimo aplauso e damos paso agora á categoría cadete feminina. Chamamos a Daniela da Silva, a Loi Andrade e Sofía Martínez Botas, que por favor veñan por aquí. E vamos a darlle un aplauso moi forte á segunda clasificada, Aloia Andrade. E a gañadora da categoría, Daniela da Silva. Damosles un fortísimo aplauso e chamamos da categoría cadete masculina a Antón Viña, Gael Pérez e Mateo Antelo, que por favor, si son tan amables, veñan por aquí. E vamos a darlle un aplauso moi forte ao segundo clasificado, Gael Pérez. E o gañador da categoría, Antón Viña. Ese aplauso moi forte para estes dous cracks. E damos paso agora á categoría xuvenil feminina e chamamos a Jousra Enahai, a Inés Remuñán e a Carla Adriana Blanco. Esa afición, esa afición. Aí temos afición,
Pois vamos entón a darlle un aplauso moi forte á terceira clasificada, Carla Adriana Blanco. Segunda clasificada, Inés Remuiñán. E a gañadora da categoría, Jousra Enahai. Despedímolas con un fortísimo aplauso e vamos chamando da categoría xuvenil masculina a Mateo Ramos, a Christopher Rubio e a Noug Namgui, que por favor veñan por aquí. Pues vamos a darlle un aplauso moi forte ao segundo clasificado, Christopher Rubio. E o gañador da categoría, Mateo Ramos. Damoslle un fortísimo aplauso a estes rapaces e deste xeito chegamos ao final desta entrega de premios da categoría de menores. Agradecerlle presencia e colaboración a José María Novo, concelleiro de Seguridade Cidadá, Emilio Maceiras, concelleiro de Servicios Económicos e Carlos Calvelo, alcalde do Concello de Arteixo. Rematamos esta entrega de premios, pero a 26ª carreira popular do Concello de Arteixo non remata aquí. Ímonos a disfrutar da proba absoluta, a ver quen se leva a victoria nesta nova edición. Aí temos a cita e aí nos vemos. Ata agora.
Bueno, pues aí estamos vendo nesa pantalla xigante o seguimento da proba, onde vemos a cabeza da mesma con dous corredores aí que van moi pretiño, con opcións de levarse a victoria. Vamos a ver que acontece. Están aproximadamente agora polo kilómetro 7 máis ou menos, vale? Así que a ver que vai acontecendo. Mentres que agardamos a chegada aquí á meta, vamos a repasar como foron os resultados o ano pasado, vale? Na categoría masculina, o ano pasado tiñamos ao gañador Mikel Ocerín con un tempo de 39 minutos 24 segundos. Segunda posición era para David Alonso Nogueira con 40 minutos 28 segundos. Terceiro Alejandro Serrano, un veterano que conseguía 40 minutos e 40 segundos. Mentres que no caso das rapazas, a gañadora do ano pasado era Penélope Martínez con un tempo de 47 minutos 40 segundos. Julia López era a segunda clasificada con un tempo de 49 minutos e 25 segundos. E Vanessa Salegui con un tempo de 54 minutos 17 segundos era a terceira clasificada. A clasificación histórica desta carreira de Arteixo dinos que o mellor tempo que se acadou neste circuito foi de 37 minutos e 43 segundos, conseguido no ano 2013 por Santiago López, mentres que no caso das rapazas no 2013 tamén foi Barca Toba a que parou o crono nun tempo de 45 minutos e 15 segundos, vale? Eses son os tempos a batir no día de hoxe, e son os tempos que nos dan un pouquiño a referencia do que van a poder facer estes atletas que van en cabeza loitando pola victoria, vale? Van 26 minutos de carreira. O ano pasado en 39 minutos estaban aquí os primeiros clasificados, así que podemos decir que en pouquiño máis de 10 minutos podemos xa empezar a pensar que chegarán a meta estes atletas que van aí loitando pola victoria.
Bueno, pues aí estamos vendo a Juan Bouzón e a Mikel Ocerín loitando pola vitoria. Juan Bouzón, triatleta, que está hoxe participando aquí tamén co seu pai na carreira. E Mikel Ocerín, gañador ano pasado, vale? Defendendo o título, Mikel Ocerín aí loitando por aguantar nesa loita para revalidar o título. E vamos a ver que pasa, porque está claro que vai ser cousa de dous, salvo sorpresa mayúscula. Aí estaremos atentos a ver que pasa. Mikel Ocerín parou o tempo ano pasado en 39 minutos 24 segundos, quitándolle aproximadamente un minuto o segundo clasificado, David Alonso. Pero este ano están aí codo con codo, ainda que vemos agora cambio de ritmo, parece que se distancia un pouquiño. E David Alonso correndo, por iso como Aí vemos que Juan Bouzón tira un pouquiño máis, se colle algo de vantaxe. Vamos a ver que pasa.
Bueno, pues estamos a poco más de 1 kilómetro, donde vemos ahí a Juan Bouzón que continúa en cabeza. Pouco máis de 1 kilómetro para chegada a meta. O ritmo que van, eso supone en 3 minutos aproximadamente o que tardarán en estar aquí, non máis. Así que todo o mundo xa preparándose para recibilos aquí como se merece. Juan Bouzón, que parece que tiña un pouquiño máis de forza, que descolgou a Mikel Ocerín e parece ser que vai a levarse a vitoria si nada cambia. Estamos vendo que lle meteu aí uns metros importantísimos a Mikel Ocerín. Así que vamos a ver que acontece. Vaya ritmo, vaya zancada, mira de Mikel ali ao fondo como se ve, pero está claro que Juan Bouzón non venga a negociar, está claro que quere levarse a vitoria e xa vemos que está moi pretiño de aquí, xa empezamos a ver que está moi cerquiña de aquí, así que en breves instantes terémolo chegando aquí a esta liña de meta. O récord da proba vai a seguir vixente, o récord de Santiago López conseguido no ano 2013, 37 minutos con 43 segundos, vai a seguir estando vixente, pero o ano pasado Mikel Ocerín conseguía vitoria con 39 minutos 24 segundos. Vamos a ver Juan Bouzón que é capaz de facer no día de hoxe. Vamos a estar atentos a ver qué pasa aquí na liña de meta e sobre todo vamos a prepararnos para recibilo con un fortísimo aplauso, un aplauso que recoñeza o seu mérito e o seu esforzo. Esta xente que ven correndo a un ritmo un pouco por encima de 3 minutos o kilómetro, así que non tardarán nada en estar aquí. Pero ti di como digo, alguén ten que animar. Non se decide, que raro. E aí estamos vendo efectivamente xa ese Mercedes de Louzao conducido por Roberto Blach, que ven aí abrindo a proba e ao fondo o primeiro clasificado Juan Bouzón nesos últimos metros antes de elevarse a vitoria. Aí o estamos vendo. Vamos a darlle ese aplauso en canto teñamos por aquí, porque o ten gañado, ten o merecido. E vamos a recibilo nesta liña de meta como campeón que vai a ser. O ano pasado, insistimos, Mikel Ocerín paraba o crono nun tempo de 39 minutos 24 segundos. Este ano, polo que vemos, Juan Bouzón vai facer un tempo bastante similar. Mikel que ven ali ao fondo. Aí o estamos vendo, esos últimos metros para eles, aí disfrutando xa desas últimas zancadas. Aí vemos a Roberto Blach que retira o coche que viña abrindo a proba do concesionario Louzao. Aí estamos vendo o primeiro clasificado, aí ven avanzando con zancada firme. Aí o temos, últimos metros para él. Ese aplauso que xa ten que empezar a sonar para recollelo aquí na liña de meta ao gañador, ao campeón da 26ª edición da Carreira Popular do Concello de Arteixo. Aí está ese aplauso, aí o temos, o gañador cruzando a liña de meta, Juan Bouzón. E aí ven o segundo clasificado, aí con paso firme tamén detrás, loitando por esa segunda plaza. Aí está Juan recuperando alento. Ese aplauso para o gañador da proba. E aquí ven o segundo clasificado, aí mirando para atrás, sabendo que esa posición está xa feita. Un aplauso para él aquí na liña de meta, o gañador do ano pasado, segunda posición este ano, Mikel Ocerín. E aí, na terceira posición, vamos a ter agora mesmo xa cruzando a liña de meta. Aí está, co dorsal número 2, temos xa chegado a meta a David Alonso, que se sube ao podium e completa. Aí está. E vamos a ver si falamos con Mikel, vamos a ver si falamos con Juan. Temos xa tamén aquí o cuarto clasificado chegado a meta.
vamos a ver si falamos con Juan Bouzón, que o vemos aquí que iba aí codo con Miquel, loita encarnizada, pero aproximadamente no kilómetro 7 ou así, tiñamos un pouquiño máis de forza, cambiábamos ritmo e conseguíamos unha ventaxa que nos daba a vitoria. Noraboa, contame un pouquiño como foi. Muy dura, hizo mucha calor y me estaba agobiando ya, pero entre esas subidas y tal, pero bueno, muy bien, muy a gusto. Bueno, ibas correndo aí codo con Miquel Ocerín, gañador do ano pasado. Supoño que saber que estabas correndo contra alguén que xa sabía o que era gañar, pois facía que non nos puidéramos despistar, non? Sí, corrió muchísimo, ya pensaba que iba a colgar, pero muy bien. Muy ben, contame un pouquiño que tal estamos este ano, como estamos de sensacións, que tal nos atopamos hoxe? Muy bien, estoy entrenando bastante, así que estoy contento con estas carreras que me dejan demostrar un poco el nivel. Muy ben, pois nosotros estamos encantadísimos de terte aquí, así que o que vou facer é pedirlle ao público que lle dé un aplauso moi forte o gañador, Juan Bouzón. Vémonos na entrega de premios aí a 1:15, ¿vale? Vale, gracias. Noraboa. E vamos a falar ahora con Miquel. Temos aquí a Miquel, gañador o ano pasado, este ano segunda posición. Un rival duro tocounos este ano, estaba fuerte, Juan. Maldito Juan. Pensé que se iba a quedar, iba ahí gimiendo como un gorrino, pero tenía unas debajo de la manga el tío. Non hubo maneira de deixalo atrás, ¿no? No, vienen fuerte los niños, joder. Bueno, estábamos comparando tempo con respecto ao ano pasado, fixeches un poquinho máis de tempo, e foi por intentar seguir a Juan que fixemos un sobreesforzo ou porque estamos un pouco menos finos que o ano pasado? No sé, yo estoy mejor que el año pasado, pero bueno, al principio fuimos controlando ahí el grupito y cuando pensé que tenía yo algo más, no tenía nada. Entonces hubo que sufrir y salió lenta. Pero bueno, en todo caso, esa segunda posición moi traballada, supoño que va para valorar e para disfrutar. Sí, el año que viene revancha con el chaval. Juan, hai que dar mensaxe, dixocho claro, Miquel, Sí. Bueno, noraboa por esa segunda posición, un aplauso para o segundo clasificado, Miquel Ocerín. Aí o temos. Vamos a estar atentos porque non creo que tarden moito en chegar a rapazas. Vamos a falar con David agora, terceiro clasificado. David que chegou, vamos a vente por aquí, David, porfa, para poder ver a ver si vemos que veñen aí as primeiras clasificadas. Chegache moi cerquiña dos dos primeiros clasificados. Viñas aí de menos a máis ou estabas aí aguantando e mirando tanto para diante como para atrás? No, a ver, iba un poco regulando, iba jodida de cojones porque esta carrera es dura, pero bueno, al final, al principio fuimos regulando, pero tanto Juan y Miquel están en otra liga y sabía que se iban a ir y tienen un punto más. Y nada, al final, seguir entrenando para el año que viene cogerlos. Bueno, sabiendo que teñen un punto máis, entonces supoño que a terceira posición darémola por moi boa, ¿no? Sí, bueno, también al final, esta tercera posición fue todo el rato corriendo con Alejandro, así que al final me fui porque tenía un poquitito más, pero esta tercera posición es igual para él. Moi ben, perfecto, pois moitísimas gracias. Enhoraboa para o terceiro clasificado, David Alonso. Vémonos na entrega de premios que terá lugar a 1:15. Aí falábamos cos tres primeiros clasificados e vamos a ver que pasa agora cas rapazas, vale? Porque o ano pasado veíamos que a primeira clasificada fora Penélope Martínez con un tempo de 47 minutos 40 segundos. A ver que pasa hoxe aquí. O récord histórico teno Barcatova, conseguido no ano 2013 con un tempo de 45 minutos 15 segundos. 45 minutos 15 segundos, ese récord histórico que así non identifico que veña por aí ninguna muller, o sea que vai ser complicado de batir. Estaremos atentos a ver quen é a rapaza que se leva a victoria aquí na liña de meta despois de que sepamos xa como queda ese podium masculino donde veíamos a David Alonso na terceira posición, Miquel Ocerín segundo clasificado, Juan Bouzón gañador desta 26ª edición da carreira popular de Arteixo. E como nos decía David Alonso, recoñecendo como Alejandro Serrano foran codo con codo e simplemente houbera un puntiño máis aí na liña de meta, así que tamén nosotros facemos ese recoñecemento para Alejandro Serrano que estivo aí nos postos de cabeza hasta os últimos instantes. Seguimos recibindo a todos estes atletas aquí na liña de meta, dándolles ese fortísimo aplauso. Vamos a ver si aparece por ahí alguna rapaza, porque estamos esperando para coñecer quen se leva a victoria, a ver quen se leva esa victoria na categoría feminina.
E mentres tanto, seguiremos aplaudindo a todos estes rapaces que cruzan a liña de meta. Damos esa enhoraboa a todos eles. ¡Bravo! Ahí estamos, eso Ahí, ese aplauso para todos los participantes. Completando eses 11,7 kilómetros. E agora sí, aí ven a primeira clasificada. Aí estamos vendo a punto de cruzar a liña de meta. Vamos a ver esa victoria. Vamos a darlle ese fortísimo aplauso. Aí facendo o signo do corazón na liña de meta e saudando porque xa se sabe gañadora. Aí está ese aplauso para Penélope Martínez, que revalida o título acabado ano pasado e que estou vendo que mellora o tempo pois máis de un minuto con respecto do ano pasado. Así que fortísimo aplauso para Penélope correndo aí en cabeza, elevándose a victoria aquí na liña de meta. Vamos a ver si falamos un pouquiño con Penélope, que nos conte como foi a carreira e que tivo que facer para superar nun minuto ou máis dun minuto, diría eu, o tempo do ano pasado. Noraboa, Penélope. Vai beber, vamos a deixar beber, que o ten ganado, eu creo que o ten merecido, así que vamos a deixar aí que recupere alento, que colla aire, que se hidrate un pouco. Como estamos vendo, con unha diferencia importante con respecto do resto de competidoras. Vamos a ver cando estamos. Sí, aí estamos. Vente para aquí un momento, porfa, que así vemos si ven algunha rapaza máis. Contame un pouquiño como foi e que pasou para que conseguíramos mellorar máis de un minuto. Entrenar. Non hai secretos, ¿no? Secretos, ¿no? Aproveché en las cuestas. Conozco el circuito, es en casa y siempre es especial esta carrera. Con lo cual animo a Deportes a que siga haciendo estas cosas en Arteixo, porque está claro que la participación es brutal. O sea que, muy bien, nada, disfruté mucho, la verdad, más que el año pasado. No sufrí tanto y confié en las cuestas, sobre todo. Bueno, pues moi ben, conseguíchelo. Como decías, unha carreira que esperemos que haxa moitas máis, 26 edicións, totalmente consolidada. E algo a reseñar, xa que xogas na casa, moi importante, carreira gratuita, que quedan moi poucas e moi poucas que metan 1.500 persoas, así que eu creo que ese mérito, ese recoñecemento para toda a xente que o facedes posible. Eso es, hay que seguir, la verdad que está creciendo mucho el volumen y la afluencia de gente en esto. Pero bueno, animo también a que se haga con conciencia, y nada, que se siga haciendo, y animo a todo el mundo que además que los ánimos se agradecen un montón, a que sigan participando. Bueno, unha pregunta máis, Penélope, antes de deixarte. Estamos falando de que temos o 40% de participación femenina. ¿Qué decimos a ese pedazo de dato que me encanta? Pues que siga sumando, y he de decir que en Coruña ya fue mayor el porcentaje de mujeres que de hombres, así que sigamos ahí las chicas y sobre todo las niñas, que sigan el camino que estamos consiguiendo, y nada, poco a poco, que conmigo pueden contar para lo que quieran. Pois aí estamos, traballando, facendo grupo. Damos a enhoraboa a gañadora da 26ª edición da Carreira Popular de Arteixo, Penélope. Ese aplauso fortísimo, revalidando título. Gracias a todos. Vaya crack, aí a temos mellorando, pero un montón, Penélope Martínez con respecto ao ano pasado, máis de un minuto de melloría, como dixo ela, sin secretos, adestrando, non hai máis, currando, traballando. Vamos a seguir aí aplaudindo a todos estes atletas, porque ven aí a segunda clasificada. Aí vos decía eu que levaba tempo parada, que decía que non poidera adestrar moito, que levaba parada desde a San Silvestre, pero aí está, pedazo de crack. Aí, segunda clasificada, sorrindo como sempre, aí disfrutando, disposta a cruzar a liña de meta. Aí temos a Nati cruzando esa liña de meta, esta campeona que se sube ao podium. Segunda posición para ela cun tempo de 50 minutos e 11 segundos aproximadamente. Nati García, segunda clasificada en Arteixo. E aquí ven a terceira clasificada tamén aí. Vamos a ver si falamos con Nati, deixamos que colla un pouco de alento. Vente por aquí, Nati, aí vamos a falar, pero vamos a recibir aquí a terceira clasificada, que tamén ven con un sorriso na cara, como debe de ser, como me gusta. Ese aplauso moi forte, aí estamos. Ese aplauso moi forte para Bea Martínez. E vamos a falar con estas dúas cracks, con Nati e con Bea. Vide por aquí, vente Bea. Que tal, noraboa? Gracias.
Aí estamos. E vamos a falar un pouquiño. Bueno, Nati, que tal? Contame que sensacións, porque o desempeño xa vimos que foi bon, así que contame que tal nos atopamos de sensacións despois de volver. Pois, vou ser sincera, chegoume moita calor. E, bueno, a partir do 8 volvíame a molestar un poquinho e xa tuven que ceder, pero aínda cedendo chegábame. Bueno, pero en todo caso, aquí estamos disfrutando, correndo unha carreira máis, un día estupendo, que isto é calidade de vida, e esas molestias, pois hai que leválas pois como podamos. Van, veñen, ti non biches aue. En 11 semanas baixou de 2 horas. E daquele un 6 meses, dalo será que non mellore. Vamos a telo na mente, no, eso sempre nos vai motivar. Claro, nada, despois todo moi ben, un poquinho de calor, pero bueno, todo moi ben organizado, moi ben todo. Pois nada, un placer como sempre compartir carreira contigo, poder falar aquí contigo. Espero veros pronto ahora, máis a menudo xa. Pois nos encantadísimos, ben o sabes. Xa o sei. Pois noraboa a Nati García, segunda clasificada. Vamos agora a falar con Bea, que viña moi contenta, como debe de ser, por esa terceira posición. Contame un pouquiño como foi, porque Nati decía que viña afloxando un pouco, ti veíala e viñas aí. No, non fuches consciente. No, no veía a nadie. Salí con unos amigos que me dijeron, haznos de liebre. Y luego se quedaron y dije, pues esta es la mía. E ti tiraches e dixaches que me siga quen poda. Sí, pero no las veía. Pensé que, bueno. Bueno, pues ao mellor sabendo igual, quedábache forza para ir un pouco máis. Bueno, disfrutada. Perfecta así, ¿no? Sí. Bueno, contame un poquinho, que tal che pareceu o circuito? Gustouche? Muy bonito. Soy de Madrid, o sea que correr aquí, pues una maravilla. Sí, en comparación con correr en ciudad, pues imagínate. Bueno, pero a ver, esto son os nosos tesouros. Estas son carreras de verdad y no las de Madrid que son para abajo, Esto sí cuenta. Bueno, en todo caso disfrutamos, un día estupendo, alegría, diversión, todo en orden. Organización de 10. Bueno, pues 1.000.000 de gracias, Bea, por estar aquí. Vémonos na entrega de premios, 1:15, ¿vale? Vale, gracias. Gracias a ti, vaya crack, ahí, terceira posición, ahí tenemos a Bea, que se sube a ese podium. Bea Martínez, terceira clasificada, ahí está, vaya carreirón. ¿Qué duelo vivimos ahí entre Juan Bouzón e Mikel Ocerín, no caso dos rapaces, no caso das rapazas, Penélope Martínez aí arrasando, entrando con moita autoridade, superándose, revalidando o título por máis, mellorando o tempo con máis de un minuto. E vamos a repasar entonces eses podiums donde veíamos que a terceira clasificada feminina foi Bea Martínez, segunda Nati García, gañadora da carreira Penélope Martínez, e no caso dos rapaces, terceira posición para David Alonso, segundo clasificado Mikel Ocerín e o gañador da carreira Juan Bouzón. Aí sí, quedan eses resultados e recordamos que o podium terá lugar a 1:15 da mañá, vale, 1:15 da mañá, podium entrega de premios dentro do pabillón polideportivo. Aí temos a cita, aí vos quero ver a todos para recoñecerlle o esforzo e o desempeño os máis rápidos de cada categoría das que temos hoxe aquí. E bueno, vamos a falar un pouquiño aquí con Isa, que está aquí recuperando alento. Isa, contame, que tal? Como nos foi? Moi ben, moita calor, moita humedade, pequei polo camiño. Si, houve momentos que nos chegaba ben. Sí, moitísimo. Dios gracias que había unha mangueira por o camiño e nos dou. Un veciño colaborando. Sí, totalmente. E daste conta, ao final todo suma aquí, Sí, é verdade, é necesario. Pero, bueno, moi dura. Moi dura, este ano chegou muchísimo. E bueno, contame un poquinho, contenta? Moi contenta. Porque cando é duro e chegamos a meta e nos esforzamos, suele saber mellor, Sí, moito mellor. Ten que haber chicha. Moi ben, perfecto. Pois nada, noraboa e a seguir adestrando, a seguir traballando. Gracias a ti. Pois vamos a seguir dándolle un aplauso moi forte a todos estes corredores e lembramos que a entrega de premios terá lugar dentro de media hora aproximadamente, vale? 1:15, máis ou menos, entrega de premios aí dentro do pabillón polideportivo, vale? Así que aí quero vervos a todos. Vamos con eses aplausos a todos estes participantes que cruzan aquí a liña de meta.
E vamos a ver si conseguimos falar agora aquí con esta participante. Vamos a darlle un saúdo a Alba, que está aquí despois de correr. Non sabemos se foi rápido ou despacio, queremos que nos lo diga ela. A ver, contanos, que tal nos foi? Bueno, bien, o sea, fui tranquila, iba con muchísimo miedo porque nunca la había corrido, pero súper bien, súper recomendada. Pero que tiñas medo polos cocodrilos ou... Y todo el mundo me dijo, Alba, reserva, que es un sub y baja. Y me dijo, no, es hace muy larga. Y la cogí. Pero bueno, súper feliz, súper feliz. Era verdad, fíxose larga. Larga pero bonita, o sea, se puede apretar. El año que viene salir valientes. Bueno, lo importante que sabemos que para lo que ven vamos a contar contigo, ¿no? Sí, sí, está claro. Aparte, hoy es un día muy especial porque hoy hace un año falleció mi padre y lo llevo aquí en el dorsal y ni desayuno ni nada, volé con él. Así que gracias, papi, por acompañarme. Gracias a ti por estar ahí, Alba. Ánimo, noraboa, bravo. Aí estamos, cada corredor, cada persoa, unha historia aquí na liña de meta, así que vamos a seguir recibindos a todos e cada un como se merecen, todos teñen moitos méritos, e vamos a ver si falamos con Heli, porque Heli decía antes que non lle gustaba nada os locutores, ¿no? Dixo, Dios, non me gusta nada os locutores que veñen falar comigo. Pois, esto pasoulle por abrir a boca, Heli, por falar. Contame, como foi? Muy bien, pero es fea. Pero como que fea, si me acaban de decir que preciosa, ¿qué me estás contando? Hay la playa. Y por ahí hay un camino. ¿E ti que querías ir á praia? Pero deixamos ir ahora á praia, non hai problema. Heli fixo adrede porque dixo que non lle gustaban nada os locutores, entonces xa dixo, así seguro que non me pregunta máis nada. Vaya crack. Pues seguimos dándolle un aplauso a todos estos participantes aquí na liña de meta. Bravísimo, noraboa, eso, Mira estes compañeiros que entran aí colléndose da man, recoñecéndose o esforzo mutuo. Vamos a falar un pouquiño con eles. Vamos a falar aquí con Iago e con Dani, a ver si nos contan que tal nos foi por aí nesta carreira. Moita calor, moita calor. Pero isto estamos dicindo todo o mundo, pero tanta calor facía. Sí, facía calor e non corría aire por aí. Hubo momentos que chegaba a coller aire, non? Sí, menos mal que a volta costaba iso. Bueno, contádeme un pouquiño, entrades xuntos, coidos da man, que vos une? Pai e fillo. A mí xa me parecía. Contame, Iago, como é isto de correr co teu pai? Isto é algo que hai que disfrutar moito, porque non sempre se dá esta circunstancia, e eu creo que debemos de poñelo en valor, non? Sí, é algo que se disfruta moito. Sí, a verdade é que gustame moito. E bueno, se a teu fillo lle gusta, a ti como pai poder correr co teu fillo non vai máis, non? Ademais, de momento entramos xuntos. Dentro dun par de anos entrará adelante. Probablemente pues teñas que aproveitar agora porque dentro de pouco xa te esperará. Exacto. Bueno, contádeme un poquinho, como é o día, as horas previas e o día antes dunha carreira, sabendo que vades ir xuntos e tal, organizando todo e tal, hai nervios na casa, hai emoción? Bueno, preparar as cousas o día antes, desayunar un pouco antes do habitual e vir aquí a disfrutar. E teu pai ponse nervioso ou está tranquilo? Creo que ponmo máis nervioso eu. Poste ti máis, bueno. En todo caso, disfrutando, noraboa, disfrutade desto que tedes que é un tesouro e cando pasen os anos valoradédelo segurísimo. Así que, noraboa e disfrutar. Grazas. A vos. E vamos falar ahora aquí con Lara, vamos a saludarla. Hola Lara, ¿qué tal? Muy bien, súper cansada. ¿Por qué? ¿Qué pasó? ¿Corriches ahí 11,7 kilómetros o algo? Bueno, más o menos. Di todo lo que podía, pero el calor se nota, Pero bueno, deches todo. Di todo, ahora ya el resultado no lo sé. Pero bueno, venimos porque nos gusta. De eso se trata. Es muy importante darlo todo porque ahora vamos completamente satisfeitos para casa. Sí, yo, di todas las ganas y todo lo que podía. Perfecto, pues ahora a disfrutar de este momento y a recuperarse. Noraboa. Gracias. E aí estamos vendo máis e máis participantes que cruzan a liña de meta. A todos eles un fortísimo aplauso. Esa noraboa por conseguir rematar eses 11,7 kilómetros. Aí con eses brazos arriba, con esa ilusión na liña de meta, ese saber que o obxectivo está cumplido. ¡Bravo!
A ver, eu quero falar ahora con estes 4 que veñen aquí, que a ver, vide por aquí, vente por aquí, porque quero que me contedes que vos une, ¿no? Por qué estades correndo xuntos? Bueno, porque ya habíamos quedado para correr, entonces dijimos ya, pues para rodar un poco. De que vos coñecedes? De los entrenos. Entrenades xuntos? Sí. Moi ben, e contádeme, hai algún que liara para vir aquí ao Xarteixo, alguén especialmente? Nada, foi un pouco entre todos, xa vir. E dixen eu de apuntarnos todos e facer o mellor posible. O sea, deixarnos liar fácil, non? Sí, gustalles, valles ben. Non ofreceron resistencia. Vente por aquí, que vos vou pedir que me botedes unha man. Botademe unha man, porque xa corríchedes, vexo vos sobraos, vexo que estades frescos. Botadesme unha man para botar un berro así potente, con enerxía. Sí, veña. Berramos Arteixo, móvese así a de 3 con forza. Sí, a ver, rodeademe aquí. Aí. Veña. 1, 2, 3. Arteixo, móvese. Un aplauso, graciñas. E seguimos aplaudindo aí a todos os participantes aí na liña de meta. Aí, bravo. Mira Paula como entra aí, como unha toliña. Ven aquí falar comigo. Mire por aquí as dúas, que quero. Pero como vas poder despois dese sprint? Dime, non puedo, pero como vas poder? Se lle acabades de meter un sprint aí que parecía que vos viña correndo un can detrás. A ver, contádeme, como foi? Fatal. Moi dura. Mucha calor. Pero pensei que era dura porque vos picarades a unha ca outra, non polo calor. No, nos íbamos haciendo de liebres la una a la otra. O sea, foi traballo en equipo hasta aquí, que aquí xa dixéchedes a por todas. Sí, aquí quería ganar yo. Bueno, contádeme un poquillo como isto de disfrutar así das carreiras cas amigas, en compañía. Isto é unha maravilla, non? Es maravilloso. Las del Coruña Corre también caen. Muy bien, la verdad que espectacular y súper bonita la carrera. Iba a preguntar eu, que foi o que máis vos gustou por aí? Las cuestas no, fueron más cuestas de las que me dijeron, la verdad, sí. Mira que viñas avisada, ¿eh? Vine avisada, pero no tanto. Buen paisaje, un paisaje muy chulo, muy buenas vistas. Bueno, perfecto, pues nada, a disfrutar, a recuperarse, vémonos na seguinte. Gracias. Bueno, aí estamos vendo que maravilla, como disfruta a xente, que bo día, que bo rollo. Isto é un auténtico tesouro que temos aquí disfrutando. Arrancábamos ás 10 da mañán con esas carreiras de menores, donde veíamos máis de 500 participantes disfrutando. E agora aquí nesta carreira absoluta, preto de 1000 participantes, completando esas 1500 inscripcións gratuitas para que non quedara ni unha soa plaza disponible, un ano máis nesta 26ª edición da Carreira Popular do Concello de Arteixo. E aí seguimos recibindo na liña de meta, aplaudindo a todos estes participantes que entran, que finalizan, que completan eses 11,7 kilómetros. Vamos, esos aplausos ahí, bravo. Vamos, ese público ahí, con esos ánimos, vamos, veña. Vamos a falar con Raquel un poquinho, que nos conte aquí Raquel como lle foi. Que tal, Raquel? Me llegó. Pero como que che chegou? Estaba dicindo todo o mundo que facía calor, é verdad? Mucha. En la Cuesta de Loreda. Chegaba lle ben, oh? Sí. Pero bueno, contame, vexo te contenta, non? Sí, bueno, estar aquí ya es un premio, ¿no? Efectivamente, así que por moitos máis, a disfrutalo. Eses aplausos aí para todos estes participantes. Mira estas dúas, mira como veña. Acordades vos antes da saída que falábamos con Sara, que tiña 74 anos e que nos decía unha frase que di: menos pastilla y más zapatilla. 74 anos e mira como ven, como un avión. A ver, vide pa aquí que quero que faledes comigo un pouco. Contádeme, metichedes aí un sprint as dúas ao final que metía medo, eh?
Sí, sí. Seguirla a ella es lo que tiene. É o que ten, non? Sí, sí, las cuestas. Oye, ¿encendiste la calefacción hoy? Déchete conta, para que non tuveras frío, Muchas gracias, muy agradecida. Paseime un pouco. Te veo en la Samurai. Para a próxima abro a ventá para que corra o aire. Eso, ahí na baixada de San Pedro. Bueno, pois noraboa por completar unha máis. Oiche, dixeche saber como chegabas, chegache estupenda, Sí, sí, fenomenal. Pero bueno, no se puede decir. Non se pode decir, hai que facelo e despois... Por si acaso. Moi ben, moi ben. Aí está, máis zapatilla e menos pastillas. 74 anos aí, a grandísima, a enorme. Aí tedes a Sara, vaya crack, Por si alguén está escoitando que se está pensando, eu darei feito isto e tal. Pois mira, 74 anos, aí queda eso. Hai que adestrar, obviamente, non se pode empezar así como un tolo dun día para outro, pero con pouquiño a pouco, con traballo e constancia, conseguiremos pois facer o que están facendo estes participantes. E vou dar un dato para todas as mulleres que estades aquí, que non estades participando. Hoxe temos o 40% de participación feminina na carreira. Isto fai uns anos era impensable. O sea, teríamos un 20 como moito. E agora estamos nun 40% porque cada vez son máis mulleres as que se animan a participar. E aí vos convido eu a todas as que estades escoitando que hoxe non participachedes a que vos sumedes, a que participedes, que empecedes camiñando, despois mezclando, camiñando e correndo un pouquiño. Cando nos atopemos cómodos xa podemos trotar un pouco e así chegaremos a poder participar nunha carreira como a de hoxe e disfrutar como están facendo estes participantes que un tras outro continúan cruzando a liña de meta. Así que aí quedades todas e todos os que estades escoitando convidadísimos para participar na edición do ano que ven. O que pasa é que hai que andar rápidos porque temos 1500 plazas que se enchen, que se completan. E aí lle damos a noraboa a toda esta xente. Bravísimo. Noraboa, bravo, aí estamos, cruzando liña de meta. Buah, mira estes dos que veñen resoplando aquí, madre mía, a ver, contádeme como foi. Una pasada, muy bien, muy bien. Vides resoplando, Sí, porque me da un sprint que me llevaba... pero como lle fas eso? Hay que darle ya cañita para que... Para que a chispilla. Chispa siempre al final. Nada, muy bien, muy contenta. Muy ben, aí disfrutando. Decíanme por aí que facía moito calor, pero tampouco nada grave, ¿no? Hacía calor, pero como está nublado, se lleva mejor. Perfecto, como todos los años. La carrera... Cantas edicións podemos decir que levamos, máis ou menos? Todas. En serio? Non fallache ni la primeira? No. 26 edicións? Eu estaba flipando, madre mía, que non é fácil. No, llevo 10. 10 xa non está mal, E ti? No, la primera. Estás debutando. Bo traballo, Perfecto. Como engañaches? Que lle contache? Digo, mira mi culito. Y ya está. Xa está, listo, ¿no? Bueno, muy bien, contenta, de verdad. Moi ben, pois encántame vervos disfrutando, que é do que se trata, pasando ben, disfrutando da vida, que é o que nos vamos levar, así que noraboa. Hoy es mi cumpleaños. Encima, madre mía. Bueno, Muy bien. Venga. Está de cumple, ¿no? Arráncate, veña, 1, 2, 3. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Te deseamos, Alex, cumpleaños feliz. ¡Ese aplauso que está de cumple! Menuda celebración, teras boa queixa. Menudo bodorrio te montaches aquí. Pues eso, motivación a tope. Pues veña, a celebralo ben, a ver algún regalo hoxe, ¿no? Hombre, claro. Pues disfruta. Regalo ya, correr aquí. Home xa, pues disfruta. Celebrarlo así. Perfecto, pues a disfrutarlo, rapaces, alégrome de veros. Pues seguimos con esos aplausos a todos esos corredores que entran aquí a liña de meta. Mira estas tres aí, Geek, mira estas tres como veñen aí collidas da man, disfrutando aí na liña de meta. Vamos a ver si podemos falar un pouquiño con elas. Aí vemos estas tres cracks. A ver, vide por aquí, contádeme, como foi? Porque vos veixo disfrutando a tope, Sí, muy chula, muy chula. Dura, pero muy chula, muy chula. Dime. Que es dura, pero muy bonita, muy bonita. No. Colle aire, ti que tal?
Muy bien, la verdad es que es una experiencia muy bonita correr por aquí por Arteixo. Es un pueblo bonito, acogedor y muy bien, la verdad. Bueno, esto te vendo, é unha pregunta que fa. Mira ese aplauso para eses marines entrando a meta, ese aplauso fortísimo para eles, arriba esas palmas, bravo. Eu estaba dicindo que eu sempre pregunto cando hai un grupo quen é a que vai tirando e quen é a que vai quedándose. Eu aquí estou te vendo que se alento. Bueno, pero Ana e Noé iban tirando de min. A mí xa me parecía, por eso preguntaba. Pero todas somos un equipo. Eso non me queda a menor dúbida. Non ten nada que ver correr sola que correr acompañada, non? No, nada que ver. Que te leven así, aínda que sexa un pouco a remolque, pero que te leven sempre axuda. Eu corro máis así. Claro, entre que nos poñemos un dorsal, eso xa nos dá un plus. E vamos aí con as compañeras que van tirando un pouco, isto vai rodado. Sí, só non podes, con amigos sí. Efectivamente, traballo en equipo. Pois nada, a seguir disfrutando cos amigos, que é do que se trata. Muchas gracias. A vosotras, noraboa. E bueno, estes marines Enki que cruzan aquí a liña de meta, vaya maravilla. Vamos preguntarlle aquí a Rocío que nos conte como foi, porque decía de 4 carros temos, ¿no? Contei ben, sí, temos 4. E o 4 o irmán maior, xa sabes, Héctor que entra a toda velocidade con Jorge. Es que os chavalines piden os rápidos e hoxe deixamos a Jorge. Teñen preferencias claras, non enganan a ninguén, non? Non, nos decimos, vamos xuntiños, pasándolo ben, pero os que piden velocidade. Hai caña, hai queren caña. Sí, pero pasámolo ben. Tamén vamos disfrutando do día. E con eles que van de maravilla rindo e danos ese gel que necesitamos. Moi ben, perfecto. Pois nada, pois a seguir, que sexan moitas máis e que sexan moitas máis carreiras de Arteixo. Vémonos a semana que ven, non? Sí, a semana que ven xa nos vemos. Graciñas. A vos. A ver, que estáme contando Suso aquí que vamos a mencionar, porque estamos falando de que hai moitas enfermidades raras que non se coñecen e que se as visibilizamos, pois ao final conseguimos cousas, non? Contame un pouquiño, que me estabas dicindo? Bueno, isto vimos con dúas nenas que teñen a enfermedade síndrome de Rett, que é unha enfermedade rara que vai no cromosoma X, por eso casi a maioría son nenas. Bueno, é unha enfermidade que se coñeceu fai pouco, pero que pouco a pouco empezan a aparecer moitos casos que non sabían nin que tiñan esa enfermidade. É unha enfermidade que hasta os 18 meses son nenas que aparentemente están normal, pero despois empezan a sufrir unha regresión física e bueno, estamos peleando para facela visible. Pois nada, aí estamos poñéndolle voz, explicándonos de que enfermidade se trata, que é o primeiro paso, non? Darlle visibilidade pois, para que se tome conciencia e se podan empezar a buscar remedios, curas, tratamentos e apoios, non? En eso estamos. Pois moito ánimo e a ver si con este día a día que temos así Atlético Deportivo o levamos o mellor posible. Moitas gracias. A ti, graciñas. Ese ánimo que todos transmitimos, que todos intentamos sumar aí ese traballo en equipo que normalmente é que nos fai a cada resultados. E seguimos aí chegando a atletas á liña de meta. Ese aplauso para todos eles. E imos a lembrar que a entrega de premios terá lugar a 1:15, vale? 1:15 dentro do pabillón polideportivo. Entrega de premios desta carreira absoluta con todas as categorías, donde vamos a entregar eses trofeos os máis rápidos de cada categoría, tanto masculino como feminino. E aí sigue chegando xente que lle dábamos a saída a preto de 1000 participantes, case nada. Así que ainda temos para un pedaciño recibindo participantes aquí na liña de meta. A todos eles vamos a recibilos como se merecen, con eses aplausos, con ese recoñecemento. ¡Bravo! Ahí estamos, ese aplauso, bravo, noraboa.
A ver, eu quero falar con estes 4. Vide por aquí comigo. Quero que me contedes, para empezar, que vos une a estes 4 que estades aquí? A peluquería Rega. Sí, non? Aí queda claro, non? Hoxe vimos a facer publicidade, non máis. Bueno, pero é un obxectivo como outro calquera. É importante tamén, é concello local. Efectivamente, con o comercio hai que promocionalo. E pasalo ben. E contadme un poquinho, quen liou para estar hoxe aquí? Foche tío liante? Pode ser. Pode ser, asumimos culpas. Bueno, polo menos non se tirou do barco e asumeu culpas. Eso é verdade, solo faltaba tamén. Aguantaron todos moi ben, Sí. Moi ben, perfecto. El era o que remaba sempre. E animaba algo, veña, vamos, que podemos, veña un poquinho máis. Constantemente. E nas costas arriba máis aínda, non? Casi, coño. Falta facía tamén. Bueno, en todo caso, disfrutamos a tope, non? Sí, moitísimo. E a ver, este é o primeiro ano que facedes esta iniciativa, non? Bueno, segundo. O segundo, xa viñeche desos 4, o segundo? Bueno, ella é o primeiro, creo. Sí. Bueno, o sea que temos aquí un mix, non? Uns o primeiro, outros o segundo, pim, pam. Pero bueno, despois do que pasou este ano, isto hai que repetilo, así os 4, non? Dende logo. Claro que sí. Sí. Bueno, pois moi ben. Sí, Andrea dixo, dentro de media hora sí, ahora... Dentro de media hora falamos. Moi ben, pois veña, a recuperarse e a seguir disfrutando e a seguir facendo promo. Rega Estilista, aquí estamos apoiando. O caso é estar aquí, o caso é disfrutar, divertirse, sumar. Yaiza, que? Que pasou? No puedo con la vida. ¿Por qué será eso? ¿Qué pasó, loco? Joder, vaya rutita, Vaya rutita. Pero, Joder. esto parecía mejor idea onte, ¿verdad? Sí, hoy no. Pero bueno, me alegro de haber conseguido llegar y completarla entera. Es moito mérito tes, así que enhoraboa. Gracias. A disfrutar. Y seguimos ahí aplaudiendo a todos estos participantes que cruzan a línea de meta. Damos esa noraboa a todos e cada un deles. E imos aproveitar a facerlle un agradecemento a toda a xente que fixo posible esta 26ª carreira popular de Arteixo. Agradecer aos clubs Running Arteixo, o Club Ciclista MB3, os patinadores do Fervello, a xente do Club de Fútbol Suevos, a xente de Big One. Agradecer tamén a Gadis Sebegal Seroski polo habituallamento, a Louzao por ese coche que iba abrindo a carreira e tamén ao seu condutor Roberto Blach. Agradecer tamén a Protección Civil e Policía Local e o Colexio de Fisioterapeutas e Voluntarios que dun ou outro xeito colaboraron co Concello de Arteixo na organización desta 26ª carreira popular do Concello de Arteixo. Grazas a toda esa xente que fai posible que estos 1500 participantes estén conseguindo o seu obxectivo de cruzar esta liña de meta despois dese esforzo que hai que aportar para superar eses 11,7 kilómetros que teñen por diante. Noraboa a todos os participantes na liña de meta. Bueno, vou falar con Marta porque, oiche, Marta, pero estou me dando conta e non sei que faz para ter esta afición, pero está claro que ti algo tes que facer, Ser la más lenta. Ser a máis lenta. É a clave, non? É o secreto. Noraboa, Marta. Pedazo de afición que se nos trae Marta, Bueno, estou vendo algo moi bonito aquí, estou vendo unha rapaza que acaba de conseguilo, que se acaba de esforzar e que está agora aquí. Vamos a ver si Leire é capaz de contarnos, porque Leire ven de esforzarse a tope para conseguir cruzar esta liña de meta, a que sí? Sí. Contame, como foi? Horrible. Como que horrible? No puedo nada. Bueno, pero, a ver, cando nos esforzamos así tanto e conseguimos o obxectivo, eu creo que
que isto é unha satisfacción enorme que te fai máis forte e que te fai moito, o sea, que te enche como persoa, non? Sí, eso sí, pero joder, lo único que me quedó. O único que te quedas non é pouco, non é pouco. Isto é porque agora estás moi cansada, pero despois cando te recuperes vas a valorar moito o que acabas de conseguir. Faime caso. Gracias, sí. Bueno, pasou, fai un momento estaba casi chorando, agora xa sonrisas, xa estamos moito mellor, non? Sí. Bueno, perfecto. Pois veña, deixote aí cos teus a disfrutalo. Noraboa. Bravo. A verdade é que, insisto, cada participante unha historia, todos teñen un reto, todos teñen esa historia de superación, algo que contar, e aí estamos dándolle aplausos a todos eles. ¡Bravo! É unha cousa que vamos a lembrar importante, vale? As duchas do pabillón polideportivo estarán abertas hasta as 2, vale? Hasta as 2 da tarde, despois pecharán. Así que todos os que queirades podedes facer uso delas, pero sabendo que as 2 van a quedar pechadas. Así que ninguén se me vai a tomar o vermú e queira volver despois a ducharse, Hai que ducharse antes das 2, que será cando peche o pabillón polideportivo. E imos a darlle agora un aplauso moi forte a estes participantes. Mira, a estes dous que entran aí collidos a man. ¡Qué bonito, como me gusta! ¡Oh, conmigo incluído! Pois isto o que se merece que mo contedes aquí. A ver, Marta e Gerai, vide por aquí. Contádeme un pouquiño. Unha parella moi noviña que vos vexo disfrutando e correndo aquí, disfrutando a tope. Que tal, Gerai, como foi? Bien, tranquilo, más o menos. Mais ou menos, no? E ti, Marta, que tal? Aí, quen iba máis xusta, ti, non? Yo completamente. E que tal se portou Gerai? Esperoute, foite animando? Bien, bien. Bueno, contádeme un pouquiño, como é isto de compartir así deporte ca parella? Bien, es la primera que hacemos, yo, ella no, ella ya hizo en su pueblo, y pues nos animamos y ya está. Moi ben, quen foi, quen liou? Liaches ti, Marta? Ti non liarías isto na vida, non? Que va? Bueno, contádeme un dato indiscreto. Se non queredes non me contestedes, vale? Pero cantos anos tedes? 19. Yo igual. Igual, 19 anos, unha parella xoven, disfrutando xuntos, tedes un tesouro, así que disfrutade o moito e pasade moi ben, enhoraboa por conseguilo, bravo. Ok, gracias. Gracias. Veña, aí veíamos este par. Aquí temos outra parella, pero estes creo que teñen, estes tiñan 19, estes deben de ter 20 máis ou menos, non? Pues sí, uns cuantos máis, sí. A ver, contádeme un pouquiño, que tal nos foi? ¿Cómo? ¿Qué tal nos foi por aí? Bien, muy divertido. Todo divertido, todo a tope. Divertido, muy divertido. Todo bien. Disfrutando por aí. Chegando, que xa non é pouco. E que tal nos atopamos? Bueno, ben, un poquinho mellor do esperado. Moi ben, perfecto. Unha pregunta indiscreta. Preguntáballes cantos anos tiñan. Tiñan 19. Vosotros? 43. 47. Aí estamos. Aquí hai cabida para todos. Eu o que quería deixar claro, máis do doble de idade, outra parella aquí disfrutando, así que noraboa e a recuperarse e vémonos na seguinte. Víos do 80 e Vigo que nos daban pau pelo. Sí, claro, por eso. Era la verdad. Que firmaría, Correcto. Pois veña, noraboa. Gracias. E aí estamos, dándolle eses aplausos a todos estes participantes. Bravo. Aí, cruzando liña de meta. Damos ya noraboa a todos estes participantes que quedan aínda no circuito. ¡Bravo! Sí, queda moi pouquiño. Vale, gracias. E bueno, temos a entrega de premios prevista para 1:15 en breves instantes dentro do pabillón polideportivo. Así que vamos a estar xa pensando nesa entrega de premios, porque dentro de moi pouquiño desplazarémonos para o interior para levar a cabo ese recoñecemento aos máis rápidos no día de hoxe.
Vamos, esos ánimos, esos aplausos para esos corredores que están ahí en la carrera. Vamos, vamos, vamos. Go, go, go. Bueno, estamos diciendo por aquí que hay más gente de cumpleaños, así que vamos a dar un saludo a Piru, que está de cumpleaños también para ella. Ese aplauso para ella ahí celebrando. Esos ánimos para esos participantes que quedan en carrera. Venga, vamos, vamos, vamos. Ese público animando ahí, empujando. Inmediatamente, así que vamos a dirigirnos para dentro del pabellón polideportivo porque en breves instantes arrancamos. Vámonos a ir para dentro del pabellón polideportivo a llevar a cabo la entrega de premios. El que vamos a hacer es pedirle a toda la gente que quede por aquí fuera seguir animando, seguir recibiendo a la línea de meta a todos esos participantes que están completando a su participación esos 11,7 kilómetros. Ese aplauso para todos ellos. ¡Bravo!
Esos aplausos para esa xente que queda en carreira, esa noraboa para todos os participantes. E vamos a seguir animando a todos e cada un como lle facemos a esta participante que cruza a liña de meta. Noraboa! E vámonos xa para dentro do pabellón polideportivo porque vai empezar a entrega de premios donde temos premios para os gañadores absolutos, premios por categorías, premio para os máis rápidos locales e premio para o participante máis veterán. Ímonos para dentro do pabellón e damos comezo ca entrega de premios inmediatamente.
Bueno, pois xa temos todo preparado para que dé comenzo a entrega de premios, así que vamos a agradecerlle a presencia e colaboración de Roberto Blach, piloto de rallies, José Camaño, concellero de obras, Purizas, concellera de deportes, Ernesto Rumbo, representante do concesionario Louzao, José María Novo, concelleiro de Seguridade Cidadá, Emilio Maceiras, concelleiro de Servizos Económicos e Carlos Calvelo, alcalde do Concello de Arteixo. Sen máis, imos empezar ca entrega de premios e imos a facelo ca categoría senior feminina e chamamos a Elena Castro, a Mara Álvarez e a Elena Torreiro que, por favor, si son tan amables, veñan por aquí. Que pouco éxito acaba de ter a miña convocatoria, verdad? Elena Castro, Mara Álvarez, Elena Torreiro, si me estades escoitando, vamos achegándonos. Vamos a esperar un segundiño, vamos a esperar un momentiño a ver se aparece algunha participante máis. Temos a Elena Torreiro, faltanos Mara Álvarez, Elena Castro. Non sei se están escoitando. Mara Álvarez, Elena Castro, estades escoitando? Bueno, pois vamos a ir arrancando ca entrega de premios e vamos a darlle un aplauso moi forte á terceira clasificada, Elena Torreiro. Damos de un fortísimo aplauso a terceira clasificada e vamos chamando da categoría senior masculina. Vale, a ver. Ese aplauso moi forte para a segunda clasificada, Mara Álvarez. Ahora sí. Bueno, pois agora damos paso á categoría senior masculina e chamamos a Nicolás Míguez, a Daniel Domínguez e a Paulo Cameselle que por favor veñan por aquí si son tan amables. Nicolás Míguez, Daniel Domínguez, Paulo Cameselle. Non está ningún por aí. Pois damos paso á seguinte categoría, categoría veterano A feminino. E chamamos a Noelia Souto, a Edita Varela e a Almudena López que por favor veñan por aquí. Estas sí que están. Ese aplauso moi forte. Pois vamos entón. Pois vamos entón a darlle un aplauso moi forte á segunda clasificada, Edita Varela. E a gañadora da categoría, Noelia Souto. Damos de un aplauso moi forte a estas dúas cracks e vamos a dar paso á categoría veterano A masculino e chamamos a Alejandro Serrano, a José Miguel Gómez e a Alejandro Aldao que por favor veñan por aquí.
¿Y por qué? ¿Cómo es el nombre? Bea Martín. Xa pasou. Ai, xa pasou. No, Ai, absoluta, absoluta. no. Ah, no, absoluta é O sea, absoluta. Esa é a categoría. Absoluta. Bueno, pues vamos entón a darlle un aplauso moi forte ao terceiro clasificado, Alejandro Aldao. Aí hai bo rollo, Segundo clasificado, José Miguel Gómez. E o gañador da categoría, Alejandro Serrano. Damoslle ese fortísimo aplauso e vamos agora dar paso á categoría veterano B feminino e chamamos a Geli López, a Isabel López e a Paula Varela que por favor veñan por aquí. A Geli non lle gusta o micrófono, non sei as cámaras de fotos se lle gustan ou non lle gustan. E vamos a darlle un aplauso moi forte á terceira clasificada, Paula Varela. Segunda clasificada, Isabel López. E a gañadora da categoría, Geli López. Ese fortísimo aplauso para estas tres cracks. E vamos dar paso agora á categoría veterano B masculino e chamamos a Mario Francisco Fernández, a Bruno García e a José Suárez que por favor veñan por aquí. Un aplauso, podemos dar ese aplauso, sí. Os aplausos sempre están ben, non se deben de escatimar. Pois vamos entón a darlle un aplauso moi forte ao segundo clasificado, Bruno García. E o gañador da categoría, Mario Francisco Fernández. Damostes un aplauso moi forte a estes dous atletas e vamos agora a ir chamando da categoría veteranas C feminina a Sara Barreira, Silvia Sánchez e Pilar Fernández que por favor veñan por aquí. Esa Sara, esa Sara, esa Sara, esa Sara, Sí, pero... Silvia, Pilar, é que Sara sempre está aí no candeleiro, roubo protagonismo. Vamos a darlle un aplauso moi forte á terceira clasificada, Pilar Fernández. Segunda clasificada, Silvia Sánchez. E a gañadora da categoría, Sara Barreira. Damosles un fortísimo aplauso a estas participantes de categoría cadete. E vamos agora a dar paso á categoría veteranos C masculino e chamamos a Saúl Gómez, a José Luis Bouza e a Manuel José Rey que por favor veñan por aquí. E sí, damosles un aplauso.
Saúl, non estás por aí, non? Bueno, pois vamos entón a darlle un aplauso moi forte ao terceiro clasificado, Manuel José Rey. E o segundo clasificado, José Luis Bouza. Damos ese fortísimo aplauso a estos atletas. E vámonos agora ca categoría dos locales máis rápidos. Os máis rápidos do Concello de Arteixo. E vamos a chamar a Penélope Martínez e a Nicolás Míguez, que por favor veñan por aquí. Con un aplauso moi forte. A Penny vexoa por aí, pero Nicolás, estás por aí? Nicolás Míguez García. Non está, Nicolás. Bueno, pois deixaronte só a Penélope. Pois entón vamos a darlle un aplauso moi forte a Penélope Martínez, que expresaba a súa vontade de que non tiña problema en levarse os dous premios, verdad? Non había problema en levar os dous premios, verdad? Ese aplauso moi forte. E non te marches lonxe, quédate cerca. Bueno, chega agora o momento de darlle o premio para o corredor de maior idade no día de hoxe. E vamos a chamar e darlle un fortísimo aplauso a un atleta que naceu o 23 do 7 do 1946, Antonio Hernández. Esto do 46, Cuidado, Ese aplauso fortísimo para Antonio Hernández. Vaya crack. Noraboa, Antonio. E agora chegamos a que vai ser a última entrega de premios da mañá, a entrega de premios absoluta, e vamos a empezar polas rapazas e chamamos a Bea Martínez, a Nati García e a Penélope Martínez, que por favor veñan por aquí con un fortísimo aplauso. E aquí temos Beatriz, que foi a terceira clasificada, non pode estar na entrega de premios porque está ben, pero está sendo atendida polos médicos, vale? Que lle sentou mal un gel. Está ben, vale? Vamos entón a darlle un aplauso moi forte á segunda clasificada, Nati García. E a gañadora da 26ª carreira popular do Concello de Arteixo, Penélope Martínez. E con ese fortísimo aplauso despedimos a estas dúas cracks e damos paso á categoría masculina. Chamamos a Juan Bouzón, a Miquel Ocerín e a David Alonso, que por favor veñan por aquí. Bueno, pues aquí están estos tres, así que ese aplauso moi forte para o terceiro clasificado, David Alonso. Segundo clasificado, Miquel Ocerín.
E o gañador da 26ª carreira popular do Concello de Arteixo, Juan Bouzón. Damosles un fortísimo aplauso e agradecemoslle a presencia e colaboración de Roberto Blach, piloto de rallies, José Camaño, concelleiro de obras, Purizás, concelleira de deportes, Ernesto Rumbo, representante do concesionario Louzao, José María Novo, concelleiro de Seguridade Cidadá, Emilio Maceiras, concelleiro de Servizos Económicos, e Carlos Calvelo, alcalde do Concello de Arteixo. Agradecer os clubs Running Arteixo, Club Ciclista MB3, Patinadores do Fervello, os xogadores do Club de Fútbol Suevos, Big One, Gadis e Vegalsa Eroski polo habituallamento, Louzao polo coche de apertura da carreira, Protección Civil e Policía Local, o Colexo de Fisioterapeutas e todos e cada un dos voluntarios que axudaron o Concello de Arteixo na organización desta 26ª carreira popular de Arteixo. Esperamos que disfrutades moito. Vémonos o 1 de maio do 2027 na vindeira edición da carreira popular do Concello de Arteixo. Que teñades moi boa tarde e que a forza vos acompañe. Ata loguiño.